Boa tarde, imos dar comezo a esta sesión. Por aquí ao meu lado teño a Aarón Otero Ferrari e a Lucía López Lires. Vou-vos falar un poquinho deles e do seu traballo antes de darlles a palabra. Aarón é estudante do grau de Lingua e Literatura Galegas na Universidade de Santiago e neste ano académico acaba de entrar en cuarto de carreira, polo que finalizará os seus estudos no grau este mesmo curso. Está cursando a materia de onomástica. A min dame moita nostalgia cando suben iso, porque para min esa materia de onomástica foi maravillosa e non sabía, no momento en que empecé a cursar, de verdade que non sabía todo o que ia vivir grazas a estar ali nesa aula. Así que aproveita moitísimo e verás que vai ser moi gratificante. É de Cangas do Morrazo, pero desde hai 3 anos reside case a tempo completo en Santiago e dende que era ben pequeno o mar sempre estivo presente na súa contorna, na súa familia, nas súas amizades e mesmo tamén como tema das sobremesas. Os seus avós traballaron durante toda a súa vida como mariñeiros da Mariña Mercante do Atún e no caso de seu pai, seguindo as súas estelas, decidiuse tamén por traballar no mar das costas do Golfo de Guinea na pesca do atún. A parte feminina da familia tamén estivo sempre vencellada ao sector pesqueiro, xa que as súas avós traballaron desde mozas nas múltiples fábricas conserveiras que existían daquela na vila. Polo tanto, pódese dicir que a súa vida sempre estivo vencellada ao mundo do mar dende que naceu. Pasa algo moi parecido con Lucía López Lires, que é funcionaria de carreira con destino na base operativa de Portosín, onde desenvolve o seu traballo como axente do Servizo de Gardacostas de Galicia. A súa vida, como a de Aarón, estivo sempre vencellada ao mar, xa que provén dunha familia mariñeira. A súa nai foi mariscadora e seu pai estaba embarcado como cociñeiro en barcos. Esta ligazón directa co medio mariño marcou de maneira decisiva tanto a súa traxectoria vital como tamén a profesional. Ao longo do seu percorrido laboral estivo prácticamente ligada a ocupacións relacionadas co mar, foi mariscadora a flote, onde experimentou de primeira man a dureza do traballo co raño. Traballou tamén na lonxa de San Bartolomé de Noia, desenvolvendo tarefas de pesaxe, clasificación e poxa do marisco. Ademais, tivo experiencia en fábricas de conserva, onde participou en todo o proceso, cocción, limpeza e empacado dos produtos pesqueiros e marisqueiros. Na súa etapa actual, como axente de gardacostas, encárgase da inspección dos produtos do mar desde a súa extracción ata o seu consumo final. Isto inclúe a vixilancia da captura, a primeira venda, o transporte, a rastrexabilidade e a súa comercialización. Grazas a esta traxectoria ten unha visión moi ampla e directa da realidade do sector marítimo que agora aborda desde o ámbito da función pública. Por interese persoal e por amor á nosa lingua, está a cursar o grau en Lingua e Literatura Galegas, unha formación que compaxina co seu labor profesional e, sobre todo, coa súa tarefa máis importante e gratificante que é a crianza dos seus fillos. Aarón e Lucía veñenos falar hoxe do traballo Nomes que navegan, barcos e bateas nas rías baixas, que afondan un eido moi pouco estudado na onomástica galega, a denominación das embarcacións e das bateas. A partir dun corpus recollido en Cangas e Noia, analizaron os criterios de nomeamento e a súa relación coa identidade mariñeira das vilas e dos concellos costeiros. Os resultados, como nos contarán, revelan que os nomes dos barcos non son aleatorios, senón que responden a motivacións afectivas, relixiosas, culturais ou económicas. Ademais, son nomes visibles, pois os barcos chegan á terra e navegan polos portos, converténdose en signos recoñecibles para a comunidade. É habitual que leven nomes de muller, o que pode interpretarse como un recoñecemento do papel feminino na vida mariñeira, e tamén aparecen referencias á natureza, ao mar, ao clima ou a topónimos locais, reforzando a unión entre a actividade pesqueira e o territorio. No caso das bateas, a denominación é diferente. Ao permanecer fixas no mar, os seus nomes carecen da visibilidade das embarcacións. Por iso adoitan levar apelidos, siglas ou combinacións de nomes, xa que están ligadas a familias ou empresas e compre diferenciar cada estrutura dun mesmo propietario. Así, o número de bateas co mesmo nome convértese nun reflexo do poder económico ou prestixio familiar. En definitiva, Aarón e Lucía demostraránnos que a anonimia é un espello da tradición mariñeira, da lingua e da cultura galegas e que merece un lugar destacado nos estudos onomásticos. Así que cedolles a palabra. Ben, como dixo Andrea, somos Aarón e Lucía, somos estudiantes do grao de Lingua e Literatura Galegas.
A idea deste pequeno estudo xurdeu pois a raíz de cursar a asignatura de onomástica, empezamos a facer así algún traballo e ese traballo derivou neste estudio un pouquiño maior. A hora de decidir o traballo, decantámonos por este, primeiro, porque vimos que había moi poucos estudios, polo menos escritos, sobre naonimia. Despois, como os dous somos de vilas costeiras, pois tamén nos interesou por iso. Ademais tamén de que Galicia é a comunidade que máis costa ten de toda España, entonces isto reflite a importancia que ten a pesca e o marisqueo na nosa cultura. Aparte de ser, ademais, unha casi fonte de ingresos principais para moitas familias dos das vilas costeiras. Ben, despois, a hora de facer a escolla deste traballo, primeiro, xa vos digo, escollemos dous sitios que son os nosos lugares de nacemento, pero tamén porque son un sitio máis ao norte e outro ao sur. Facemos como un percorrido polas Rías Baixas, de norte a sur, de Cangas, ou sea, da Ría de Vigo, ao revés, perdón, da Ría de Muros e Noia a Ría de Vigo, en Cangas. Facemos isto porque tamén temos un coñecemento directo e real desta realidade nos nosos lugares de orixe. Despois, escollemos o sector. Tentamos poñer dous sectores con moita importancia. Un é o da pesca, pero non toda a pesca. Aquí incluímos as artes menores. As embarcacións de artes menores, de todas as artes menores, de enmalle, de anzol, deixamos fora as de artes maiores ou artes continxentadas. Isto na pesca e na acuicultura collemos as bateas. En concreto, collemos bateas de mexillón. Dos viveiros mariños collemos as bateas as que se dedican ao cultivo de mexillón. Isto foi un pouco por contrastar o que é un modelo familiar, que sería o das embarcacións de artes menores, o modelo empresarial, ou máis dedicado á comercialización a un pouco maior escala, que sería a acuicultura coas bateas. A través deste pequeno traballo imos tentar responder varias preguntas. Imos tentar responder varias preguntas. Unha é: cales son as motivacións a hora de escoller o nome para nomear tanto barcos como bateas? Outra é, si responden os nomes dos barcos e bateas as mesmas intencións, non? Outra moi importante é cal é a elección da lingua a hora de nomear embarcacións e bateas. E despois, se existen diferenzas entre unha ría e outra. Esas son as principais preguntas que imos tentar responder. Para facer isto, tivemos que coller un corpus. O noso corpus confórmase de 910 nomes en total, que se dividen en 581 embarcacións, que son 127 de Cangas e 454 de Noia, e 329 bateas de mexillón, 206 de Cangas e 123 de Noia. Como veredes, hai moitísima diferencia entre o número de embarcacións que collemos de Cangas e os de Noia. Por que? Porque Noia é o porto con maior número de barcos do marisqueo. Entón, por iso hai tanta embarcación de artes menores. Tamén dicir que no Corpus de Cangas introducimos unha embarcación que non é de artes menores, pero, colousenos que é unha embarcación do cerco, pero é unha sola que é o Surido, non? Deixámola igual, non ten relevancia a hora das porcentaxes. Ben, todos os datos foron extraídos da plataforma Pesca de Galicia, da plataforma tecnolóxica que ten a Xunta de Galicia, onde se poden consultar nomes, ou sea, está o Rexistro de Buques Pesqueiros de Galicia e o Rexistro de Acuicultura, que foi de onde tiramos todos estes datos. Ben, respecto aos barcos, pois dicir que en España hai, vou mirar cantos porque os números non me acordo de todos, hai 8.549 barcos de pesca profesionais en toda España. Ben, pois de esos 8.500 e pico barcos, 4.198 teñen porto base en Galicia, ou sea, case a metade de barcos profesionais que hai registrados en España, a metade son galegos. Despois, a estes 4.198 barcos temos que engadir
1.258 barcos auxiliares de acuicultura, ou sea, barcos que van a batea, barcos auxiliares de acuicultura. Entonces, as embarcacións de artes menores temos un 68% das embarcacións registradas en Galicia son de artes menores. E o seguinte sector é a acuicultura, cun 23%. Entón, isto xa nos dá unha información dos relevantes que son os dous sectores que escollemos, tanto a pesca de artes menores como a acuicultura. Despois, no que respecta ás bateas, pois en Galicia hai 4.884 bateas das que... bateas non, hai 4.884 establecementos de cultivos mariños, das cales 3.582 son bateas. Os outros son xaulas, son liñas de cultivo, son os parquistas de carril, por exemplo, os terreos, esos tamén son establecementos de cultivos mariños. Pois 3.582 son bateas. E desas 3.582, 3.437 dedícanse á produción de mexillón, porque Galicia é o maior produtor de mexillón do mundo. É un referente a nivel mundial. As outras son experimentales, hai bateas de outros moluscos, como pode ser o berberecho, a ameixa, distintos tipos de ameixa, a ostra, incluso creo que hai unha de navalla, hubo algunha de polvo experimental que xa non está, pero para que vexades que a maior parte de establecementos de cultivos mariños que temos en Galicia son bateas de mexillón. Respecto ás bateas, escolléronse todas as da ría de Muros e Noia, porque ten moi poucas, despois da de Camariñas é a ría que menos ten, foi un total de 123, se non me equivoco, sí, 123. E despois, na ría de Vigo, aí sí que hai moitísimas bateas, entonces escollemos unha parte representativa porque por número facíasenos moi complicado meter todas. Entón, escollemos os dous polígonos de Cangas, do C e do D, por coller unha parte, e facer un número similar, e foron 206, pero hai un montón. E agora vou vos dicir eu unhas consideracións legais e técnicas que son as que se teñen en conta a hora de nomear as bateas e as embarcacións. Ben, as embarcacións, imos empezar cas embarcacións. O decreto 1494 do ano 68 establecía que a obriga de nomear os barcos en español, pero permitía o uso de palabras regionais. Podían ser, dicía que podían ser nomes comúns e tamén incluir topónimos locais ou nacionais. Iso é o que dicía este decreto. Agora, temos o decreto 1027 do 89, que é o que continúa vixente na actualidade, é o que temos en vigor. Este decreto dinos que para nomear unha embarcación hai que propoñer 3 nomes, por orde de preferencia. Despois, estes 3 nomes non poden coincidir con outros nomes que previamente foran asignados a outra embarcación no mesmo distrito marítimo. E despois, tamén nos di que se autorizan os anagramas e os números despois deste nome. Pero teñen que estar necesariamente escritos en letra, non en número, aínda que vexamos por aí Pepita 2, con número, realmente na documentación é en letra. E outra cousa que non está aí posta, porque se nos pasou, pero é que non poden ter máis de 3 palabras os nomes. Iso é a normativa que hai a día de hoxe para... sí que está posto, pensei que non o puxéramos. Iso é o que ten que ter, as características que teñen que ter os nomes das embarcacións a día de hoxe. Despois tamén hai outro decreto, que este é o que non está aí, o 543 de 2007, que establece o tamaño e a cor das letras. E como teñen que ir? Pois, por exemplo, negro sobre blanco ou blanco sobre negro. E o tamaño vai por tramos de eslora total da embarcación. Pois, menores de 12 metros, pois un ancho de 1 centímetro, regula todo, non creo que sea relevante, pero dicirvos que son moi pequenos, a verdade. O tamaño é bastante pequeno. Nas embarcacións de menos de 12 metros, que son a maioría das que temos registradas, é un nome bastante pequeno. Ben, respecto ás bateas, pois o mesmo. Dicirvos un pouco que a primeira batea
foi instalada na ría de Vigo no ano 1932. Isto non o digo eu, vou facer referencia que non di, que é un profesor da USC que se chama Francisco Santiago Capón, que parece ser que xa faleceu, que era, non sei se era da biología, pero dirixiu varias tesis sobre temas de mexillón e bateas. Vale. Pois este profesor documentouse, móstranos que no BOE do 20 de agosto do 32 o señor Manuel Otero Moratinos solicita un permiso para a instalación dunha batea na ría de Vigo. Concédeselle ese permiso, polo tanto, é o primeiro rexistro que temos da colocación dunha batea en Galicia, que, bueno, estaría colocada aproximadamente en Cangas. Nas 4 interseccións que aí, como decía Tito, hai que marcar, pois sería entre Punta Santa Tegra, Tirán, Punta Rodeira e Punta Roás. Aí no medio era onde estaba colocada esa batea. Vale, despois, a primeira normativa relativa ás bateas aparece 29 anos despois de que se colocara a primeira batea en Galicia. Entonces, esta normativa só nos di que as bateas teñen que estar identificadas e dinos os datos obrigatorios que teñen que conter. E entre eles está o nome. O nome, polígono, distrito, pero entre eles está o nome. Pero non nos di nada máis de como ten que ser ese nome. Si pode ter 100 palabras, si ten que estar en español, non nos di nada. Entonces, o decreto 406 do 96, que é o que regula todos os establecementos de viveiros mariños, tampouco nos di nada absolutamente sobre o nome. O único que nos di algo, pero non sobre o nome, sino o mesmo que nos barcos, sobre o tamaño e a cor, bueno, a orde do 28 de xaneiro, que si está aí, do 98, que nos di como ten que ser o tamaño da letra, a cor, a distancia que hai do cartel ao engradado da embarcación, pero sobre o nome non nos di nada máis. Ben, despois de todas estas cousas interesantes que vos contou Lucía, eu vou vos dar datos, moitos datos, basicamente. A miña intervención vai ser dar e ofrecer datos, non? Como xa dixo ela, de todas as embarcacións que seleccionamos, bueno, xa explicou ela o porqué desta escolla, 127 corresponden ao Porto de Cangas e 454 ao Porto de Noia, polo motivo que ela dixo de que é a segunda ría coa maior número de embarcacións, a primeira, co maior número de embarcacións dedicadas ao marisqueo de todo o país, non? Entón, polo tanto, falamos de 581 embarcacións, que consideramos que é un corpus, bueno, bastante grande, das cales, bueno, o que nos vamos a fixar son, como podes ver na presentación, a lingua que empregan para nomear os barcos, as motivacións deses barcos, o sea, deses nomes, e un pouco tamén ver como está o galego neste sentido. Ao final estamos falando dunha profesión e dun eido, o marítimo, o da pesca, tradicionalmente vencellado ao emprego do idioma, pero cuns resultados bastante chamativos. Aquí podedes ver nestas dúas gráficas os resultados tanto por lingua como por motivación. Son resultados globais do total dos dous portos, pero eu vou vos ofrecer tamén os datos en porcentaxes. Das 581 embarcacións vemos como 107 son en galego, que corresponde cun 18%, 137 en castelán, un 24%, e un 58%, ou seja, 334, que teñen un nome indistinto, válido tanto para galego como para o castelán. A clasificación motivacional sí que, digamos, que tivemos, o sea, fixémola nós, non la veu dada en ningún lado, simplemente escollimos, digamos, os tipos máis representativos. Como vos podes fixar, a última barriña que outros, pois é un grupo, digamos, que non puidemos definir de ninguna maneira, os nomes non se podían definir nin estruturar en grupos
grupos concretos, non? Como vedes, a barra máis alta é a dos nomes en feminino, que son 166, incluindo tamén as formas hipocorísticas, como poden ser Mary ou Paquita. E o segundo tipo, que está a par prácticamente cos nomes en feminino, son 159, que son os do léxico común, nomes xeralmente vencellados con elementos mariños, pero tamén con fenómenos atmosféricos, como pode ser treboada, furacán ou berberecho e sargo dentro do primeiro grupo que nomeei. Ademais, as denominacións constituídas por adxectivos que parecen atribuir certa cualidade ás embarcacións, como poden ser audaz ou perezosa. Os nomes en masculino tamén representan unha porcentaxe bastante elevada dentro do total das embarcacións, con 91 rexistros, con gran presenza dos hipocorísticos, como poden ser Kiko ou Lito. Alén diso, tamén temos apelidos, que, bueno, pues, por exemplo, son en total 56, como poden ser, pues, bueno, aquí nos apelidos é certo que teño que facer unha sinalización que engadimos tanto apelidos illados como nomes co propio apelido. Logo os alcumes, que persoalmente é unha das partes que máis interese poden ter, que son 33 casos, nos que podemos nomear Novo Rubiche, Redondos, Candolo, Correlo ou o Chorón. Aínda que non son os máis frecuentes, teñen un gran valor cultural porque identifican as persoas ou as familias e transmiten esa identidade e tradición mariñeira e reflicten características moitas veces, pois ben eso, non, das familias, ben tamén poden reflectir cousas da contorna e demais, non? Ao final, os alcumes tamén transportan bastante significado cultural das propias vilas, tanto no caso de Noia como no caso de Cangas, non? E logo temos 23 topónimos, entre eles tamén temos xentilicios, como pode ser Camboñana. Bueno, lóxicamente predominan lugares próximos, aínda que tamén podemos atopar lugares afastados, moitas veces vencellados co traballo do mar, como Vizcaya, Uruguai ou mesmamente o Mar Rojo, bueno, posiblemente ligado precisamente a esas experiencias da xente que se dedicaba a este oficio, non? Logo, o que vos comentei ao principio dos 30 nomes difíciles de clasificar, poñemos algún exemplo: Aljor, Boniboni, Solange ou Turela, que lóxicamente nos non dispuxemos do tempo suficiente como para investigar ou indagar a súa orixe, porque tamén é complicado en moitos casos saber con precisión de onde veñen ou a que fan referencia, non? En definitiva, tamén podemos topar axiónimos, nomes conxuntos de homes e muller e siglas, pero son casos bastante máis residuais, como podedes ver aí, estamos falando en torno a 10, 5 ou 8, non? Logo, en canto aos nomes de bateas, volvemos ao mesmo, fixemos a pesquisa dentro do Rexistro da Acuicultura da Plataforma de Pesca de Galicia e incluímos 123 unidades da ría de Muros e Noia e 206 representativas da ría de Vigo, porque, como dixo Lucía, na ría de Vigo hai unha barbaridade de bateas e corresponden cos polígonos C e D, digamos, da zona, aproximadamente da zona de Cangas, non? En total falamos de 329 bateas e a clasificación que seguimos máis ou menos foi algo parecida a de, bueno, si topo a folla, foi parecida a das embarcacións, pero cunha salvidade bastante grande, que foi a de que o maior número de... Bueno, si xa poño os resultados. As siglas e acrónimos son o grupo máis predominante dentro do nomeamento das bateas, non? Ben, volvemos ao mesmo. Falamos en termos de lingua e falamos outra vez en termos motivacionais. En canto a lingua, vemos como o galego está presente en un total de 27 bateas de 329, ou seja, se facedes unha pequena regra de 3 non chega nin o 10, bueno, menos o 10%. As que están en castelán son 40 e as que teñen nomes comuns en ambas as dúas linguas son 139. Pero bueno, aquí falta... Non dá 329. Mira, imos explicar unha cousa que a mellor non se entende aquí no gráfico. As bateas, unha soa, ou sea, un propietario pode ter moitas bateas que se chaman igual. Entón, vanlle poñendo o nome, vanlle poñendo números romanos María 1, María 2, María 3. Por eso hai dúas columnas, que
Quero dicir, nunha está o nome, no primeiro, María, e na outra está o número de bateas. Por iso, o mellor, os datos non coinciden, non é que non coincidan, é que se sumas o número total, o número total de nomes non son 329, pode ser, cento e pico. O número de bateas sí que coincide, por iso. Vale, por iso. Xa me extraña a min que non... Bueno, entón, volvemos a ver, de novo, neste gráfico, como o galego volve a quedar relegado a unha posición prácticamente, pois non sei como explicalo, pero vamos, volve a estar detrás do castelán, dende logo nunha posición bastante triste, por dicirlo de alguma maneira, non? En canto ás categorías motivacionais, volvemos un pouquiño mesmo, volvemos ver como esa barra dos nomes femininos ten unha representación bastante grande, designando 80, case 80 bateas, e predominando nomes tradicionais como poden ser Olvido, Juliana, Rosa ou Balbina. Que a diferenza das embarcacións, as bateas, como son estruturas fixas, o nome tende a perdurar no tempo, garantindo a continuidade familiar e simbólica. Pero, como xa dixen antes, as siglas e acrónimos son a categoría máis numerosa dentro das motivacións, da clasificación, como poden ser Melairo, Jumaca ou Socongal. Moitos son acrónimos formados polas iniciais dos nomes e apelidos dos donos ou dos... Bueno, ou moitas veces incluso o nome da batea dun propietario anterior, bueno, pois seguiu tendo ese mesmo nome co tempo, pasando o tempo, non? Logo temos, como vemos, as barras dos apelidos, topónimos e nomes de léxico común, que tamén teñen unha representatividade bastante grande. Os apelidos, lóxicamente, pois adoitan ser os das familias, pois, bueno, a da xente vencellada á propiedade desa batea. E logo os topónimos volvemos igual, como nas embarcacións, no final a lugares próximos ao mar ou ás zonas de cultivo, como poden ser Ameixide, Canaval, Camboño ou Quiebra. Moitos aluden a praias, puntas ou lugar... Vale, sabes, que non me enrollo. Bueno, pois pasamos entón ás conclusións. Ben, nos barcos predomina a creatividade e a función identitaria. Os nomes escollidos adoitan ter unha gran carga simbólica e afectiva, vinculada á comunidade mariñeira e mailo territorio, destacando, como xa dixen, os nomes femininos, os alcumes e os topónimos locais. En canto ás bateas, teñen unha nomenclatura máis funcional e comercial, predominando os acrónimos e as siglas que responden a unha lóxica empresarial e identificativa. Logo, quixemos destacar, a verdade, como pon aí o mar en feminino, por esa notable presenza dos nomes de muller, das nais, das fillas ou das esposas dos mariñeiros, o que revela unha gran componente afectiva e familiar moi forte. E, finalmente, pois, destacar a posición do galego, bueno, as linguas empregadas dentro deste eido, vese como o castelán segue sendo unha lingua moi dominante, moi presente, unha castelanización tamén dos topónimos, pero que, bueno, en conxunto podemos dicir que a anonimia estamos bastante contentos con este traballo, porque a anonimia é un campo moi pouco estudado, pero que deixa grandes testemunhos vivos da cultura galega e da cultura mariñeira. E, bueno, creo que con isto xa rematamos. Ben, pois imos pasar á segunda intervención da tarde. Teño aquí ao meu lado a José Manuel do Pazo Entenza, que estudou Filoloxía Galega en Santiago de Compostela desde 2007 a 2012.
Ao mesmo tempo, empezou a carreira de Filoloxía Románica desde o ano 2010. Comezou a gravar xente nacida na illa de Ons en 2010 para unha investigación lingüística dirixida por Francisco Fernández Rey. Despois de realizar o mestrado de Educación e o mestrado de Lingüística Aplicada, comezou a súa tese de doutoramento a fala da illa de Ons, análise da variación e do cambio lingüístico, que defendeu no ano 2022. Durante 5 anos estivo vencellado a diferentes proxectos de tratamento da lingua oral no Instituto da Lingua Galega e aínda hoxe en día segue ligado ao ILGA como colaborador externo no Arquivo do Galego Oral. En Bueu é presidente da Asociación Infantil Club Golfiños desde 2011, onde realizan excursións e acampadas en épocas vacacionais. Ademais, coordinou xunto con Claudio Lamosa a obra Lembranzas de 1890 a 1945, Bueu, un libro de fotografías antigas desta vila, xunto con retallos da historia desta época. Actualmente é profesor de ensino secundario desde 2020 e aproveita para realizar traballo de campo gravando a persoas tanto no seu concello natal como naquel outros en que se atopa por situación laboral. Froito de todas as súas investigacións, en 2022 publicou a obra Até aquí podo contar, a lingua da illa de Ons, unha obra divulgativa que nos mergulla na fala, historia e sociedade da illa de Ons. A finais deste ano 2025 sairá un novo libro titulado Dominco de Entroido, a maior alboirada, o Entroido na illa de Ons, un manual onde se reconstrúen os ritos ligados ao Entroido na illa de Ons desde finais do século XIX ata a actualidade. Hoxe ven presentarnos unha proposta de unidade didáctica para a análise da naonimia en segundo da ESO que leva por nome Aceptamos barco como animal de compañía e penso ademais que incide no valor e na importancia que ten desenvolver esta disciplina científica e lingüística que é a onomástica no ensino porque demostra o potencial que ten e a súa interdisciplinariedade. Así que aí vai para ti. Ben, sí. A visión do mar muda se estás en terra, cos pés firmes e a liña do horizonte desdebuxándose alén do nevoeiro. En cambio, desde o medio e medio da ría, coa maraxe o nordés estivais, a sensación de liberdade amplíase e semella que o horizonte se aproxima. Navegar a vela, sen o barullo dos motores, axuda a percibir os sons do mar, as ondas reventando contra os cons, as gaivotas ouleando sobre os copes, as nasas petando contra a superficie salgada do mar. Eu nacín en Bueu, á beira do mar. As mulleres da miña familia, por parte de nai, poxaban e vendían peixe na lonxe e prazas de Bueu desde finais do século XIX ininterrompidamente ata ben entrado o século XXI. Os barcos arribaban ao porto e descargaban a mercancía por aquela bella rampla de pedra que hoxe está oculta á vista dos turistas, mais que foi centro neurálxico ao longo da centuria pasada. De pequeno, ía co meu avó paterno ao mar na súa gamela a motor, a Estíbaliz, ao curricán ou a liña, para coller rinchas, sargos, margotas, fanecas, e o pai da miña avoa facía as súas propias embarcacións. Na memoria de meu pai aínda perduran a gamela do seu avó, vamos indo, e a dorna, con calma, que repite como un mantra cada vez que ven o conto. Do mesmo xeito que me acontece a min, centos de nenos e nenas que viven na costa ou preto dela mostran realidades moi semellantes. Galiza ten 1.500 km de costa e o eixo atlántico supón, en canto a demografía, o territorio máis ocupado. Xa que logo, ir ao mar cos seus pais ou avós, mariscar na praia, pescar desde o peirao, navegar a vela, facer remo deportivo ou simplemente gozar de ver entrar e sair embarcacións no porto é a paisaxe diaria de boa parte do alumnado de Galicia. Por tal motivo, temos a posibilidade de explorar estas vivencias para as nosas aulas, facendo que o alumnado sexa partícipe das súas propias realidades en traballos de investigación e análise aplicando o seu coñecemento sobre a lingua. Ben, vou intentar explicar como se podería aplicar un corpus de naonimia, un corpus de nomes de barcos, a algún tipo de aula da ESO. Eu fixen hai 2 anos en Padrón para o curso de segundo da ESO. Tal como dicía, veño de familia de mariñeiros, como non, aí está o meu avó,
xunto a súa irmá, a miña tía Rosa. Ben, que foi o que fixen? Realmente poderías aplicar a calquera curso da ESO, porque no que é o tocante á lingua ten uns contidos bastante semellantes, sexa primeiro da ESO, segundo, terceiro ou cuarto. A min cadroume de estar dando segundo da ESO e ter esta posibilidade de traballar cos rapaces e funcionou realmente ben. Este tipo de aplicacións tanto se poden dar por parte de semántica, clasificar en canto a mesma clasificación que fixeron os compañeiros anteriores, de nomes de home, nomes de muller, apelidos, o que sexa, pero tamén se poden facer outro tipo de clasificacións. Lingua, tamén como fixeron na anterior, e outras posibilidades que deron algúns dos meus alumnos, xa veremos. Tamén axuda a adquisición das competencias, tal e como están marcadas polo currículo, e absolutamente todas as competencias. É dicir, é moi transversal traballar este tipo de corpus. Pódese facer o corpus de maneira individual, é dicir, mandar o alumnado que vaya ao porto, se ten a posibilidade, e recoller o que está ali, non? Mediante visualización, pois hai tantos barcos de tal tipo e chámanse desta forma. Ou senón, podemos extraer a información, tal e como comentaron tamén os compañeiros anteriores, en Pesca de Galicia, que podemos extraer absolutamente todos os nomes dos barcos para os portos en concreto que nos queiramos desde o ano 91, se non me confundo. No meu caso, como xa tiña un corpus preparado de 818 nomes de barcos, desde 1868 ata 2023, tanto de arquivos públicos como privados, xa aproveitei ese corpus. O que fixen foi unha distribución, no meu caso foi por parellas, pode ser por grupos de 2, 3, 5, os que sexan, non? Iso depende do profesorado. E distribuir os nomes de barcos que teñamos, no meu caso, eses 818, entre os grupos que teñamos. Ben. Dividino, como vedes, nestes 6 exercicios, 6 prácticas diferentes que van concatenadas, unha detrás da outra. É preciso facer estes exercicios un detrás do outro porque a información extraída de un dos exercicios vai ser relevante para os seguintes, de acordo? Nomeeinos, como non pode ser de outra forma, con terminoloxía marítima, como soltar amarras. Soltar amarras sería esa preparación previa para a actividade, onde se lle presenta ao alumnado todo o que é o volume de datos que van ter que traballar, sexan 80, 100 ou 50 nomes de barcos, e explícaselles moi brevemente que é o que teñen que facer. Trátase dun exercicio totalmente autónomo. Van ter que eles deliberar que é o que queren facer e como o queren facer. Entón, a explicación da actividade simplemente será explicar o que é a anaonimia, a importancia da anaonimia e poñer, sobre todo, en relación co que é a antroponimia e a toponimia, que xa coñecerán porque é materia que se explica na ESO. Entón, explicándolle que é semellante a toponimia máis a antroponimia, xa teñen idea de que hai que facer unha clasificación. Esa clasificación atenderá, neste caso, ao rigor que eles determinen. Poño aquí tamén buscar os nomes, en caso de que, non como a min, que lles dei o corpus xa feito, senón que o teñan que facer eles, poderlles explicar como teñen que facer. Pois achegarse ao porto, tomar nota de que tipo de embarcación é, que nome ten, o que sexa, non? Ou mesmo extraelo da páxina da Xunta. Por suposto, teñen que contar cos seus apuntamentos de todo o curso para que poidan eles extraer deses apuntamentos a información que lles sexa máis relevante para poder aplicar ao corpus.
Izar as velas. Xa empezamos co que é o traballo máis profundo. En Izar as velas, a proposta é que dean lectura a todo o corpus, absolutamente todo o corpus que lle sexa entregado a eles, e que empecen xa a facer unha proposta. Da igual, de tipo semántica, de tipo sociolingüística, de tipo sintáctica, de tipo... non importa. Que eles vexan como poden explotar ese corpus. De aí a importancia de que teñan os seus apuntamentos do curso. Entón, a partir de que dean a clasificación, teñen tamén que anotar cal é as dificultades polas que pasan no seu caderno ou no propio ordenador, se teñen Edisgal ou o que sexa, e ir vendo cales son esas vías que lles funcionan para poder clasificar e cales son as vías mortas que non teñen relevancia. Se les propoñen, por exemplo, a división entre nomes de home, nomes de muller, nomes e apelidos, pois se cadra únicamente teñen a hora de clasificar un único nome con apelidos. Entón é unha vía morta facer unha clasificación só para unha palabra, só para un barco, perdón, se cadra non ten tanta relevancia, non? Entón terán que refacer a súa clasificación eliminando esa vía que non é pertinente. E aínda así anotalo no seu caderno. A continuación, termamos da Ostaga, e, polo tanto, o que facemos é xa tomar nos as rendas de como queremos, cada un dos grupos, de como quere traballar. Neste caso, o que facemos é reunir os grupos atendendo a como fixeron a súa clasificación. Como digo, a inmensa maioría dos rapaces, en segundo da ESO, no IES de Macías o Namorado de Padrón, onde fixen eu esta práctica, clasificaron a respecto da semántica. Entón, tiñan nomes de home, nome de muller, o que fose, apelidos, todo iso. Pero había outros que clasificaron a respecto da lingua. Se estaba en galego, se estaba en castelán, se estaba nas dúas linguas ao mesmo tempo ou, como tamén propuñan os compañeiros de antes, se non estaba clara a lingua a que pertencían. Pero, ademais diso, había grupos, houbo dous grupos, que presentaron outras posibilidades. Houve un grupo que clasificou os nomes a respecto de se estaba escrito de forma normativa ou se había derivacións a respecto da norma. Entón, fixeron unha proposta un pouco alternativa, pouco produtiva tamén, pero interesante. Aquí meteron, por exemplo, casos en que aparecía geada, en que aparecía seseo, alteracións do vocalismo, xa lles daba un pouco máis de interese a esta clasificación. Tamén fixeron separación por se estaban escritos en galego ou estaban en castelán, porque o interese que tiñan a hora de despois continuar con esta clasificación ou esta análise era determinar cal das dúas linguas tiña unha maior variabilidade. Como digo, foi un único grupo. E houbo outro único grupo que tamén fixo a súa clasificación a respecto de estruturas morfosintácticas. É dicir, se eran substantivos, se eran substantivos máis adxetivos, se o adxetivo ia antes do substantivo ou despois do substantivo, se aparecían verbos, se só había adxetivos, fixeron a súa clasificación. Creo que tamén pouco útil para o que é a clasificación final, ou polo menos o traballo final, pero interesante, moi interesante. Ben, pois aquí neste caso, no de Termar a Ostaga, cando se unen todos os grupos, únense a respecto de como fixeron a súa clasificación. Por un lado, xuntáronse todos os que traballaron a semántica, clasificación, que se dá máis habitualmente, non? Que fixo Ferro, que fixo Acea, que fixo Fernández, a mesma que fixeron os compañeiros de antes, xuntáronse todos e tiñan que chegar a un acordo, porque non todos os corpus que tiña cada un dos grupos eran os mesmos nomes de barcos. Entón, as clasificacións que fixeron non sempre coincidían. Polo tanto, estamos traballando o debate, estamos traballando os acordos, estamos traballando unha serie de elementos fundamentais, aínda que moitas veces traballados transversalmente.
Por un lado, como digo, os da a semántica, por outro lado, os que fixeron a sociolingüística en canto ás linguas, outro tanto do mesmo, houbo quen clasificou só galego, castelán e o que non é galego e castelán, ou houbo quen clasificou galego, castelán, o que non se sabe como escribir a ninguna das linguas e o que está nas dúas linguas. E, polo tanto, tiñan que chegar a ese acordo. Finalmente, estes dous grupos que tiñan unha clasificación alternativa, propúsoselles se querían xuntarse entre eles para chegar a un acordo de que facemos co que temos, ou senón meterse nos grupos maioritarios. No caso deles, xuntáronse. Saiu bastante caos, pero o debate deuse igualmente. E o traballo fixeron tamén igualmente. Pero sería outra posibilidade xuntalos cos grupos cos dous maioritarios, non? Ben, polo tanto, teñen que buscar eses puntos fortes, eses puntos débiles das súas clasificacións, e aquí neste chegar a un consenso, é onde teñen que ter claro cales foron as súas vías mortas. E por que foron vías mortas? Porque así no momento en que se reúne todo o corpus, teñen xa bastante traballo andado. Por iso é necesario que tomen nota de esas vías mortas e por qué. Ben, o caderno de bitácora. O caderno de bitácora, que en certa maneira xa estiven falando del, esas anotacións que foron tomando desde o inicio do traballo. Foron anotando os erros, foron anotando os acertos, foron anotando as vías mortas, porque é necesario para cando se xuntan todos eles. Pero tamén porque é o que a min me tiñan que devolver un caderno de bitácora individual redactado con todo este traballo que levaron facendo durante as 2 semanas que durou esta actividade. A miña recomendación, cando lles presentei o traballo, foi que gardasen entre 5 e 10 minutos de cada unha das sesións para poder redactar, anotar e todo iso. Incluso deixalos xa o máis definitivo posible, porque era menos traballo despois que levarían para casa. Poñer sempre a data, porque así van sabendo como é a evolución e como foi mellorando o traballo, e, por suposto, redactado para que se poida avaliar. Ben, volvemos á bogada, non? Como din en terra, volvemos ao rego, no mar volvemos á bogada. Temos que traballar con todo este corpus. Unha vez que xa está clasificado, que xa temos únicamente 2 ou 3 grupos en toda a aula, é moito máis fácil de facer análise estatística. As análises estatísticas son as máis simples, regras de 3, para extraer as porcentaxes do que implica esa clasificación, cada un dos elementos da clasificación, a respecto do total do corpus que teñen. Tanto nas categorías máis amplas, pois nomes de muller, que porcentaxe supón dentro do corpus, nomes de home, que porcentaxe supón, como tamén as subcategorías. Se eles clasifican unha categoría únicamente antropónimos, despois na subcategoría dividirán en nomes de homes e nomes de mulleres, para tamén ver dentro de cada categoría canto supón unha respecto do outro. Tamén propuxeron, porque xa digo, todo isto foron propostas deles, eu deixeilles o traballo totalmente libre e aberto, propuxeron a separación non por anos, como poño aí, senón por décadas e mesmo por séculos. Se vai cambiando esta visión ou esta nomenclatura ao longo das décadas, que sí, cambia, e mesmo tamén a respecto do tipo de embarcación, porque non todo o corpus, pero boa parte do corpus, tiña indicado se eran dornas, se eran traíñas, se eran lanchas, o que for. Entón, miraron se realmente influía o tipo de embarcación para o nome que recibían, que realmente non influía. E, como digo, ao final é o que me teñen que entregar este caderno de bitácora con toda esta análise feita e máis coa análise estatística e máis coa clasificación realizada por eles. E, para rematar o exercicio, e que non caia todo isto en patela furada, tiñan que facer unha presentación oral. Na presentación oral
foi unha única sesión, polo tanto, os 2-3 grupos dividiron 20 minutos, 25 minutos cada un deles, tiñan que presentar, ao final daballes para 1 minuto a cada un, tampouco 1 ou 2 minutos a cada un, tampouco daba para moito, pero sí que a min me deixou bastante maleabilidade para poder avaliar esa competencia oral. Se realmente adquiriron todo o traballado ao longo do curso en canto a ton de voz, sexualidade, xa non meténdome en cousas que xa estaban avaliados, como é o uso da lingua sen castelanismos, sen problemas de colocación de pronome, etc., ou incluso fonéticamente ben traballada, senón outros elementos que nun minuto ou en 2 valóranse moito máis facilmente, como é o ton de voz, se chega a todo o auditorio ou non, e máis a sexualidade se foron quen de adquirir eses elementos. Ben, esta foi a bibliografía que utilicei para o traballo, que son as persoas que, como dicían os compañeiros, ben poucos traballos hai feitos sobre naonimia, pero sí que axuda tamén a ver desde a academia que clasificacións fan e que clasificacións propoñen os rapaces. E tampouco son moi diferentes. Ben, en conclusión, ao longo desta presentación vimos como a naonimia ofrece unha inxente cantidade de posibilidades á hora de realizar exercicios dentro da aula. En concreto, presentouse unha memoria paso a paso da práctica realizada polo propio autor da presentación no curso 2023-2024 no IES Macías o Namorado de Padrón para os grupos de segundo da ESO. A abordaxe deste tipo de nomenclatura permite que se fixen numerosos contidos propios da materia de lingua galega e literatura e que forman parte do currículo escolar, explicados ao longo deste ano, tanto semántica, sociolingüística, morfosintaxe, fonética. Ademais, tamén contribúe a traballar outros elementos transversais que poden pasar máis desapercibidos no día a día na aula ou que se cadra non son tan fáciles de desenvolver nun temario con tantos contidos que se deben tocar. Neste caso concreto, propoñemos desenvolver a competencia en matemáticas e ciencia mediante análises estatísticas e o proceso de investigación científica. A competencia digital a través do uso das tecnoloxías para a realización de toda a actividade. A competencia en conciencia e expresión cultural, coa relación directa coa propia cultura marítima, a competencia social, persoal e de aprender a aprender, dado que todo o proceso foi autónomo, a competencia emprendedora, mediante as tomas de decisión que contribuíron a perfilar a clasificación final, e, por suposto, a competencia en comunicación lingüística e a competencia plurilingüe, xa que é esencial entender as motivacións que pode haber detrás de cada nomeamento das embarcacións, así como o coñecemento profundo do galego e do español, mesmo do inglés, do francés, nalgúns casos concretos, para poder realizar ben as clasificacións. En definitiva, consideramos que esta actividade fomenta non só a fixación de coñecementos adquiridos ao longo do proceso educativo da educación secundaria obrigatoria, senón tamén unha posibilidade esencial de que o alumnado se achegue ao seu entorno e ás súas propias vivencias desde un punto de vista analítico e científico, colocando a naonimia no centro do seu acervo cultural e investigador. Desde ese momento en diante, cando pasen pola beira do mar, as embarcacións veranas con outros ollos. Moitas grazas. Hola, boas tardes. Eu chamome Soledad e quería preguntar a Lucía e Aarón si recollestes tamén sétima lista.
Non, son Únicamente barcos... labor. Perdón. Barcos de labor. Son barcos exclusivamente da terceira lista de artes menores, nada da sétima lista, nada de recreativo. É que tiña curiosidade por se había distingos entre o que é o barco de labor e un barco recreativo. Vale, xa contesto aquí a Luz que me están preguntando que son os barcos da terceira lista e os da sétima lista. Os barcos da terceira lista son os barcos profesionais de pesca, os da sétima lista son os de pesca recreativa, os da sexta de recreativa con ánimo de lucro, os de van da primeira á novena lista, se non me equivoco, e van así clasificados. Os da octava lista son os da administración, os da segunda creo son da mercante, van así clasificados según a que se adiquen. A acuicultura é a cuarta, sí. Cuarta lista, sí. Ola, chámome Vieito. Parabéns polo traballo, moito chollo. Ten un fondo así máis descritivo, non analítico da situación que se dá nas rías de Vigo e Muros Noia. A miña pregunta vai na liña máis de interpretación deses datos, non? E é se vos credes que o feito dese papel tan residual, digamos, non? Dos nomes en galego das embarcacións pesqueiras e mesmo das bateas, se pode ter a ver, por exemplo, co feito de que durante décadas estivesen prohibidos os nomes en galego nas embarcacións, até onte, prácticamente, ou de que mesmo hoxendía, pois, oficialmente, o goberno español siga impoñendo a toponimia deturpada oficialmente no mundo do mar. Quero dicir que nas provincias e nos distritos marítimos oficialmente son topónimos deturpados, os oficiais, non? Temos aí a provincia marítima de Vilagarcía de Arousa, onde nos folios das embarcacións de todas as listas pois figuran as siglas VILL de Villagarcía de Arosa, que é o nome oficial a día de hoxe e non o queren mudar por parte do goberno español. O mesmo para accidentes xeográficos, na cartografía oficial, en todo o que ten a ver con todo isto. Entón, eu supoño, intúo, que debe influir algo, tanto unha visión así máis diacrónica, histórica, e tamén ambiental e legalmente, pois a situación que hai como para entender que algo debe influir a hora de que sexan tan poucos os nomes en galego. Todos eu creo que sabemos de casos de embarcacións que no seu día estaban inscritas en galego e foron multadas por cometer o gran delito de ter un nome en galego. Entón, claro, todo iso era tamén inercias, supoño, ou intúo. Era para saber a vosa opinión. Grazas. Vale, contestoche eu porque o tema da legislación, ao traballar con ela, pois entendo un pouco máis. Mira, nos recollemos a legislación desde o 68, no que é o relativo aos nomes dos barcos. Desde o 60, quizáis antes estivera prohibido poñerlo en galego, pero desde o decreto do 68, o 1494, di textualmente, o sea, obriga a nomear en español, pero admite palabras regionais. Ou sea, que en principio non estaba prohibido. Desde o 68, antes seguramente sí, posiblemente. Nos o que recollemos é que non estaba prohibido. Despois o que me dis das bateas, non pon nada do idioma no que ten que estar o nome. Sí que é certo que nas bateas notamos moitísimo máis castelán, incluso castelanización de topónimos locais como a Illa da Creba, chamarlle Quiebra. Claro, sí, oficialmente Creba, pero o propietario ponlle Quiebra. Entonces, a que responde? Dime. Sí, no, pero é que vamos a ver, para a Dirección Xeral da Mariña Mercante non existe Illa da Creba, é Isla de la Quiebra. Oficialmente, hoxe, ano 2025. A ver, creo que vai falar Navaz aquí, non? Sí. Quería comentar que os topónimos ou as denominacións oficiais, en este caso os distritos e territorios, que dependen dos topónimos, se a Xunta iniciase un proceso que é máis simple do que parece, reclamando que
que as outras divisións se acomoden á oficialidade dos topónimos, resolveríase, porque houve unha situación semellante durante case 15 anos. A cidade de Ourense chamábase oficialmente Ourense e a provincia foi Ourense. A tramitación foi relativamente rápida, é dicir, que o problema consiste en que non hai vontade, porque basta con reclamalo, están obrigados a acomodar calquera división administrativa que depende da toponimia, acomodala á oficialidade da toponimia. De maneira que non tiñamos presente isto, pero era cosa de solicitar que de alguna maneira inmediata se resolva, efectivamente. Hola, son Luz Méndez. Eu só quería incidir nisto, que me parece moi interesante porque poucas veces se recolle nestes traballos que se centran moito no aspecto lingüístico e en clasificacións, en recoller a legislación que acompaña a estes nomeamentos que son oficiais, non? Por eso me pareceu moi interesante que fixerades esa introdución de como estaba a legislación, e tamén me parece interesante tratar iso na aula, non? E que os rapaces reflexionen de por que eses nomes que non se sabe moi ben se son castelán ou galego, por que non se sabe moi ben, por que moitos nomes se van clasificar como casteláns porque son un nome e un apelido, e o apelido está castelanizado. É dicir, que creo que dá tamén moito xogo para ese tipo de reflexións, non? E que, simplemente incidir niso. E, sobre todo, o que di Navaza, que se ve claramente a falta de vontade de galeguizar a nosa toponimia como a lei exixe, non? Porque son pequenos detalliños que, ao final, siguen por aí deturpando a nosa toponimia, non? E que facilitan que logo o rexistro de notarios non admita un apelido galego porque o castelán ou o castelanizado, que ainda é peor, é acervo nacional, según eles. Sí, en relación a chamame Xurxo Souto, en relación ao que estabas comentando, quedoume unha dúbida. Dixestes que os números había que escribirlos con letra, pero poden escribir con letra en galego? Sí. Vale, pues era simplemente aclarar iso. Sí. Manuel, varias cousas sobre o que comentaches das bateas. Non teño todo o corpus das bateas na mente, pero eu penso que a maioría que están con números romanos. Sí. Con números moi poucos. Sí, vamos a ver, igual non se entendeu ben cando explicamos o que é con números en letra son as embarcacións. As bateas son con números romanos, sí, ten razón. Sí, é que non sei se non explicamos ben ou non... Sí, pero non sí. teño as 3.580 na cabeza, pero a sí, maioría as bateas son todas Ostra, pero, bueno... Iso é, Banda do Río 1, Banda do Río 2, Banda do Río... son todas as bateas, sí. As embarcacións... Alguna da ría que estés nas bateas non regula como ten que ser o nome, non se regula nada do nome, simplemente se regula que ten que telo, nada máis, e as medidas que ten que ter é a cor. O que regula como teñen que ser os nomes dos barcos, que non poden ter máis de 3 palabras, que pode levar anagramas ou números despois do nome, son as embarcacións. É nas embarcacións onde teñen que ir con letra, aínda que ás veces o vemos con número, pero sí, ten razón, nas bateas é con números romanos, non sei, ou sea, obrigatorio non é, pero sí que se pon, polo menos por tradición, ponse así, sí, é así. Un par de cousas, non sei. Tede cuidado cos, non sei se tedes o rexistro dos titulares e dos nomes das bateas, tede cuidado con iso porque xa non coinciden en moitos casos, cando fixeron a numeración, por exemplo, como decías ti, María 1, María 2, María 3, agora esas bateas xa teñen en moitos casos propietarios diferentes, non van xuntas. Nos, vamos a ver, eu teño acceso aos propietarios polo meu traballo, pero non se podería utilizar porque son datos protegidos, pero
o que fixemos moitas veces é acceder aos propietarios, sobre todo cando eran acrónimos para a Batea Llare, pois é dunha persoa de Lira non, de Louro, bueno, da igual, que a comprou e a embarcación era o nome dos fillos do anterior propietario. O sea, nós tiramos un pouco de falar con eles. Pero as bateas hoxe en día en Galicia están casi todas alquiladas. Sí, en moitos sitios están alquiladas. Bueno, eu digo que si, as da Ría de Noia e Muros, casi todas. Traballan para Mercadona. Producción para Mercadona, sí. Vale, vale. Son Ana Bollón. Unha cuestión que creo que diferenza bastante os nomes das embarcacións, os nomes das bateas, é a visibilidade. Porque os nomes dos barcos vense desde o peirao, chegan ao peirao, a xente veas, pero os nomes das bateas non. Están no medio da ría e solamente se vas nunha embarcación bastante próxima, velas, porque ademais os nomes son, como dicías, bastante pequeniños. Entón, a incidencia social que teñen os nomes das embarcacións é moito máis grande, porque saben que os seus veciños ou a xente que pase por aí vai nas ver, pero das bateas é igual. Por eso, creo que comentárades que os nomes das bateas moitas veces eran 1, 2, 3, 4, que son menos significativos, digamos, que os nomes das embarcacións, non? Sí. Si é así, os nomes, os barcos van a un porto, van a outro, trasladanse entre un e outro e son vistos pola xente. Os das bateas, non. É como se tivera unha labor máis social o nome do barco e o da batea como unha función máis comercial. De aí o mellor que poñan siglas e que poñan os números romanos. Entón dá un pouco igual o nome que se lle poñan as bateas porque non teñen ninguna incidencia. Unha parte moi importante dos nomes propios é a visibilidade, a imaxe que dá, sexa dun neno, sexa dunha persoa ou dun nome escollido, un nome comercial, sempre incide niso, non? Entón, as bateas, pois, menos. Unha cosa que se me ocorre que tamén sería interesante, antes que comentastes os nomes das embarcacións de recreo, estudar os nomes do número 7, do número 7, para ver se hai diferenzas significativas con nome das embarcacións de pesca. Non sei se podedes dicir algo ao respecto. Non estudiamos as embarcacións da sétima lista, evidentemente, poderíamos mirar, pero sería para un futuro. Non, digo que é unha posible liña de investigación. Basta con facer un paseíño por un club náutico dos que hai por aí, hai moito nome de embarcación de recreo, xa directamente en inglés. Non sei se é coñecido isto, responden a outros criterios. É unha cousa que non tiña... Sí, perdoa, Manuel de novo. Pensa que hai unha diferencia importante, era unha cousa que non tiña na cabeza, o son do ambiente urbano, sí? E, bueno, por cuestións laborais, que non veño moito caso, pois, bueno, isto. Pensa que a idea que temos no ambiente urbano, sobre todo, eu non sei se o asociamos ás conserveiras, claro, cando pensamos conserveiras pensamos en familias catalanas, sí? Nas bateas non. Nas bateas os apelidos son de aquí, pero de aquí é Otero, Rodríguez, por os máis comuns non entrar en... Entón, claro, o ámbito o eido é diferente. Cando tes embarcacións de recreo, sí, mutatis mutantis, son moitos apelidos de aquí, pero o eido xa é totalmente diferente, é dicir, non é xente... digamos, da Illa de Arousa, da zona do Pobra, de Cangas ou de Bueu. Non, é xente da área metropolitana de Vigo, da área metropolitana da Coruña, e, bueno, a traslación xa fastidia. E moitas veces aquí, incluso nos portos, por exemplo, en Sanxenxo, tes moitos barcos que xa non son de xente galega. É xente, por exemplo, de Madrid. Bueno, sen entrar en máis detalles.
Fernando Cabeza. Mira, unha curiosidade. Eu cando vivía en Santa Uxía de Ribeira, xa fai moitos anos, moitísimos, había moitos barcos grandes do arrastre que chamaban Virxe do Carmo ou Virxe do Carmen. Segue eso ou está algo secularizado? Perdón, ou está? Si se olvidou esa santidade. O de poñer os axiógrafos, disme. Perdón? O de poñer axiógrafos. Si, o de poñer o nome Virxe do Carmen a barcos grandes. Aí na porcentaxe miramos... Contaste, Tonxo. No nome dos barcos refíreste, non? Si, son barcos grandes do arrastre. En Ribeira eran todos arrastreiros. Non documentaches deses. Nós o que estudamos foron os de artes menores. E aínda así, dos 581, creo que eran, que tiñamos, soamente 10 presentan axiónimos. Entón, é unha porcentaxe moi escasa. Pero é posible que varíen do arrastre ou do cerco a artes menores, porque son sectores totalmente diferentes como son as bateas e a acuicultura. Habería que miralo, pero sí que son sectores moi diferentes. É posible que... Estes eran do arrastre, moitos, e levaban no xisto do patrón, levaban unha fotografía do Virxe do Carmen, porque é unha santidade superimportante. Pero, bueno, se non documentaxe desos grandes, non pode. Só documentamos o de artes menores porque representaba un 68%, e despois os de acuicultura porque era o 23%. Si, non me decatei, si. O que é arrastre, cerco, volantas, rascos, palangre de fonte de superficie, queda reducido a un 8% de embarcacións. Ola, Soledad de novo. Eu quería facer así creo que unha reflexión en alto. Primeiro, con relación ao que decías ti, creo que era Manuel, non? El falaba de Concello de Sanxenxo. Bueno, eu que son do Morrazo, ali xa hai varios portos deportivos bastante asentados. O sesgo da poboación non é ese. Xa empeza a haber moitas embarcacións de recreo, de feito, están medrando a cada paso, e, sencillamente, o poder adquisitivo da xente medrou, e, polo tanto, agora hai xente que ten unha embarcación de recreo e que é de ali, ou, pode que haxa algunha xente, nós, neste caso, de Vigo, pero, maiormente, o meu coñecemento é que é xente dali. Si é certo en que a maior parte dos nomes están en castelán, e eu creo que aí obedece a dúas razóns. Unha é a castelanización da sociedade, agora mesmo hai xente, o mellor que ten 30 anos, ou 30 e tantos, ou 40 anos, que están instalados no castelán, e o nome da embarcación, se o teñen que poñer en castelán, se é que non o herdan e non o cambian, cando a compran. E, por outro lado, temos un componente moi forte, herdado de xente que foi educada en castelán, e que no seu momento comprou unha embarcación e puxo o nome habitual, polo menos da escrita. O mellor non é da fala, pero sí da escrita. E o manteñen. E logo, con relación ás bateas, estou poñendo en relación con un estudo que eu fixen hai tempo do que era a lingua na empresa. É dicir, sempre se vai a topar unha presenza moito maior na documentación escrita en todo aquilo que rodea a empresa de maneira escrita o castelán ca na oralidade ou ca noutros ámbitos que non sexan eses que permanecen e que forman parte un pouco da túa identidade corporativa cara a fora, non? Era iso que quería comentar. Mira, non sei como te chamabas. Manuel, nada, os apelidos que falabas dos apelidos, os apelidos que nos recollemos nas dúas rías son Castro, Baltar, Gerpe, Martínez Gerpe, Rouco Ríos e Rosales. Esos non sei se te interesaban os... Estos son os que recollemos aquí, vale. Hola, son Inés, quería preguntarlle a Xosé Manuel que cantos alumnos tiña na clase cando realizou a proposta didáctica esta e dicirche que é unha proposta chulísima, a verdade, que era grome de que funcionase. Graciñas. Pois non o comentei, pero realmente non o fixen con toda a clase. Fíxeno
ao final do curso, nestas últimas semanas, en que todos os que xa estaban aprobados traballaban no corpus estes de naonimia, e os que estaban suspensos estaba traballando con eles para que intentasen recuperar a materia. Entón, os grupos deberon de ser, eran bastante grandes, sobre 20 rapaces en cada unha das aulas. Entón, eran en parellas, ao final, 10 grupos. 10 grupos por aula. Como, perdón? Non, eran bastantes, porque creo que tiña aulas de 25, 26 alumnos e estaban, suspensos 5 ou 6, nada máis. Ben, pois se non hai máis intervencións, damos por terminada esta última sesión, grazas aos poñentes, grazas ao público que interveu, e agardamos agora as 6 para a última, o broche de ouro, que nos porá Xurxo Souto. Vale, pois ben. Vale, pois logo, sin pausa, seguimos co último pregunta. Sí, gracias. Sí. Hola. Vale. Nun principio non estaba previsto que eu presentara a Xurxo, pero cando mo puxeron alegrouse moito o ánimo, porque somos vellos conocidos. É un home que me chamou moito a atención a min desde o principio, a pesar de que é moito máis novo que a min. Eu o definiría, antes de ler o seu biografía creativa, como o home orquesta ou, sobre todo, o animador cultural por antonomasia. Penso que os técnicos dos concellos que inventaron este termo hai tempo, igual se basearon nel, porque é un auténtico animador cultural. Bueno, Xurxo Souto, que é Xurxo Manuel Souto e Iroa, máis conocido como Xurxo Souto, nado na Coruña. Hai que precisar que unha cousa nacer na Coruña e outra no Monte Alto, que é un barrio moi mariñeiro, moi popular, moi creativo e moi interesante, non? Nado na Coruña o 25, alias Monte Alto, o 25 de xullo de 1966, por tanto, podía ser meu fillo, 59 anos. É licenciado en Filoloxía Clásica pola Universidade de Santiago de Compostela, agora é profesor do instituto, está en Carballo, ademais. Foi, líder, non me gusta moito a palabra, foi o coordinador e o vocalista da banda de rock que todos recordamos, os Diplomáticos de Monte Alto, entre os anos 1990 e 2001. É gran difusor da música galega, de agora e de sempre. Outra das súas facetas é destacar é a de escritor. Ademais de ter 7 libros, eu teño casi todos, espero que el teña casi todos os meus. Ten colaborado con artigos en diferentes publicacións, como a revista Bravú, que tamén a teño lido moito. Dende 1986 comezou a traballar en diversos programas de radio en galego, sendo máis coñecido o lonxevo A Tropa da Tralla en Radio Coruña. Ali estuve eu fai moitos anos, se te acordas, falando sobre topónimos, xunto a Berto por Reformas e Mil Ribeiras na Radio Galega. Desde outubro de 2005 até abril de 2009 foi director de programas desta emisora. Tamén participou en Sitio Distinto con Antón Reixa, outro home moi espectacular,
agora está un pouco máis maior, de Luar. Foi moi valente porque me levou a Luar a min por primeira vez, que hai que botarlle valentía, para explicar topónimos que a audiencia iba preguntando. No audiovisual dirixiu a serie de programas, a famosa Repicocha, que é unha palabra moi del, sobre música popular para a televisión española en Galicia. Un documental, quizá unha película documental, sobre Pucho Oedo, que a min era eu son bastante maior, e me maravillaba cando cantábame, son un acérrimo defensor de Pucho Oedo. E o documental dos gaiteiros do mar. Alén dos diplomáticos de Monte Alto, tocou voz e acordeón no conxunto Os Tres Trebóns, actualmente é vocalista na Orquesta Bravú Xangai. Xangai, non sei se te refires ao tren Xangai, que iba moito eu a Ponferrada na miña nenez. En outubro de 2003 participou xunto con Manuel Rivas na reinauguración da emisora comunitaria CUAC FM a Coruña, da que ambos se converteron en padriños e socios de honra. Tamén traballou como actor en producións galegas con unha serie de éxito Mareas Vivas, o recordo, o telefilme Entre bateas de Jorge Coira. Bueno, vai falar sobre as pedras dos percebeiros do Monte da Torre, a ruta de Ulises Fingal, que supoño que é Urbano Lugrís, non? Non sei se andaría ali aos percebes el ou polas tabernas. Supoño que sería a segunda, xunto con Avilés de Taramanco. As dúas cousas, quizá. As dúas cousas, quizá. Bueno, pois os deixo con eles, que seguramente non, seguro que sea moi amena. Moitas gracias, Fernando. Pois, de entrada, expresar a miña felicidade de poder estar aquí con vos, persoas eruditas, na maravilla da nomástica, da talasonimia, da toponimia, e compartir unhas inquedanzas que me acompañan dende rapaz, a min e moitas outras persoas, neste caso, que nacemos neste barrio, na Rúa da Torre, en Monte Alto. Chámolle, efectivamente, a ruta de Ulises Fingal, porque era, como dixo Fernando, o pseudónimo literario de Urbano Lugrís, e porque é moi acaído para esta contorna, porque sabedes que a Torre de Hércules é unha fin do mundo para a tradición grecolatina, Hércules mata a Xerión, pero tamén é unha fin do mundo para a tradición atlántica. Ulises, tradición grecolatina, Fingal, ou Fingal, dos poemas de Ossian, dende o alto da torre, como sabedes, Breogán viu Irlanda, e logo tamén Tercencionio viu a illa, a Solstitionis, Ínsula Magna, a illa onde o sol se detén. Pero para iniciármonos nesa maravilla, neste vivir no misterio, no trascendente, no máis alá, pois un camiño fermosísimo é a ruta do sabio percebeiro Milucho Mariñas, que foi o meu veciño que me aprendeu estes nomes, a min nun nivel moi baixo, absolutamente grandes e vizosos. E a expresión tamén da miña protesta. Na escola aprendemos moitas cousas, pero menos o máis perto, claro. A única forma de ser cosmopolita, de ser cidadán do mundo, que é o que tendemos, o que temos que buscar é principiar por coñecer o mundo que tes diante do fociño e que ninguén te explica. Entón, para principiar, como esta ruta tamén tiven a sorte de facela algunha vez con Bernardino Graña, quero comezar con ese saúdo que herdei del do seu poema Medre o mar. Eu digo Medre o mar e vos decides Medre. Levantamos os brazos, todos Medre o mar! Pero houve pouca contundencia. Xosé Manuel, quita a corna. Medre o mar! Medre o mar! E agora sí, nesta auténtica capital do mar que é Pontevedra, xa temos este diálogo das cornas, dos acuques, dos carlous, neste encontro de onomástica, a maravilla e a diversidade desta palabra, deste obxecto maravilloso, insisto, que está na propia orixe e son do Faro. Ben, eu son terrícola. Vivo nunha cidade de barco, a Coruña, cidade tatuada na pétrea pel do mar. Ese epíteto maravilloso que lle dedicou Luisa Villalta, pero a mí na escola ninguén me falou nunca nada do mar. Como terrícola, estou certo, e que aquí hai xente do mar, tamén, é que a maior parte de vós subistes ao alto da Torre de Hércules. Que vemos os terrícolas dentro do alto da torre? Auga. É maravilloso, que é precioso, non? Dunha banda, as Sisargas, e dunha banda, o Cabo Prioiro. Ben, os terrícolas subemos auga.
O mariñeiro dende o alto da torre está vendo os carpanchos, os abarracidos, as tousas de leste, as tousas de vendaval, o mar da cota. E o percebeiro, vela aquí o tedes, o gancho, o grelle, o gueibouteiro, o xanrei, os touciños, o boi, a vaca, o becerro e o becerriño. E todo ese mar ten nome, e ten nome de muller. Ese mar que se albisca dende o alto da torre, dende as Sisargas, ao Prioiro, o prior, chámase Mar de María Antonia. Vou repetir e decides todos, chámase Mar de María Antonia. Como é posible que non saibamos esa dimensión absoluta que é o propio mar da cidade da Coruña? E isto falo directamente para o sector coruñento. Es que estamos tan enamorados da nosa cidade que tanto reivindicamos e non sabemos ni siquiera como se chama o mar que rodea este emporio. Sei quen é María Antonia. E despois, volo dicir, digamos que é un neotopónimo, o neotalasónimo, e que naceu nos anos 40, 50 do século pasado. Ben, pois, eu estaba cabreado, ninguén me contaba nada, paseábamos desde pequechiños, pero tiven a sorte de coñecelo. Aí está, Milucho Mariñas, mirade que piña de percebes. Da torre, neno. É un sabio, sí, da torre. El dicía, xa falaremos, que cando comezou a ir ao percebe, moitas desas pedras estaban virxes. E cando había mareas vivas, pois quedaban os percebes varados na area. Que ocorre? Todos sabemos, e non me vou estender agora con ese tema. O percebe na aldea era comida de pobres. En Malpica, cando había moita fame, se as familias tiñen que comer percebes, pechaban a porta para que non oíse o percebes. Que pobres son que tiñen que comer percebes. Na cidade non, era comida de ricos, porque sempre houve ricos. Entón este rapaz principiou dende a súa contorna, de aí de Santo Amaro, principiou a traballar o percebe e cando coñecín, xa era un home maior, coñecía as pedras de percebe todas dende Corrubedo a Avilés. Algo absolutamente maravilloso. E tiven a sorte de participar da súa sapiencia. Ben, dende o ano 2002 estamos facendo actividades reivindicando, poñendo en valor este entorno. A ver, falamos da contorna da Torre de Hércules, monumento da humanidade. A sinalética é preciosa e precisa. E todo está codificado, todo está marcado, todos os nomes e todos os sinais están no sitio, todo menos a eufonía dos nomes das pedras. Vamos poñerse un pouco histriónico. Que pecado cometemos? O veciño, o vindeiro, o turista pode coñecer calquera detalle, calquera nome de calquera escultura, menos onde queda o gancho, o grelle, os macallás, as longuiñas, o cabalo de pragueiras. Non hai dereito, algo hai que facer. Porque aparte, tirando, que gostaría ter un letreirinho que puxese cada nome, tirando da eufonía deses nomes, xorde e nos dá a posibilidade de falar deste gran mito atlántico no que vivimos. Aquí comeza todo, a praia de Santo Amaro. Alguén non a recoñecerá, unha foto antiga, aquí estaba o antigo castelo e aquí ao fondo a Marola. Comezamos a ruta neste lugar. Amaro, un santo que non existe. Non aparece no santoral romano. Sin embargo, ten unha presenza tan grande, tanto na tradición popular galega como portuguesa, que a Igrexa Católica non tivo máis remedio que identificalo con outro santo, Mauro. Cando era pequeniño dicía o meu pai que Amaro era Mauro en galego. Todos sabemos que é imposible. De Mauro se iría Mouro. O Mauro está moi ben estudado, un dos primeiros discípulos de San Bieito, italiano, etc. Este Amaro é outro Amaro. É o home, o sabio navegante, volvemos á ruta de Ulises Fingal, que atopou a Illa do Paraíso, como Trecenzonio. Estivo un momentiño, pero pasaran 300 anos. Esa lenda foi recollida, foi publicada na revista Nós en 1925 por Uxío Carré, e recolleuna na freguesía de San Miguel de Figueiroa, na freguesía do meu pai. Empezamos a facer actividades, lemos a lenda aí na propia beira da praia, facemos actividades, e a cousa foi collendo sobre aquel, fomos reclamados para ir, ver, aquí está a capela antiga de Santo Amaro, a torre a fondo, e fomos reclamados para ir a Lisboa, porque como se chama o santo padroeiro das galegas e dos galegos de Lisboa?
Santo Amaro, aí o tes. Eso foi no 2022. Absolutamente maravilloso. Esa capela hexagonal que está en Alcántara, en Lisboa. Non podes creer. Lisboa profunda, falábamos en galego e todo o mundo nos contestaba en portugués. Por qué? Porque sabían quen eran os galegos. Esta era a romaría, a festa grande dos galegos. Aí nos azulexos está Amaro acudindo a uns frades franciscanos camiño de Terra Santa cando habían de afogar. Cando chegamos, o día da romería, estaba a señora que cuidaba a capela, a señora Teresa, e dixemos, somos galegos, e dixo a señora Teresa, sodes galegos, voltaron os galegos. E emocionouse tanto que chamou o presidente da Xunta da Freguesía. E aí naceu o movimento AU, que agora está un poquinho baixo, porque... pensei que querías dicir algo, non, estaba rascándote. Perdón. O movimento AU, porque sabedes que na Lisboa típica, esas figuras tradicionais, a comezo do século XX, a maior comunidade de inmigrantes en Lisboa eran os galegos, e o seu oficio eran vendedores de auga. Pero como din en Lisboa, agua. A maior parolada para un lisboeta é escoitar auga. E os galegos eran coñecidos como Xico AU. Pois naceu aí o movimento AU, mirade que bonito, simplemente por pôr en valor un nome, Amaro Navegante. Ben, como vos dixen, aquí non está na foto, pero estivo ali, como vos dixen, comentamos que estaba moi emocionado de poder falar de Amaro Navegante, porque esa lenda foi recollida por Uxío Carré en 1925, este ano celebramos o centenario na propia aldea, e a freguesía do meu pai foi recollida por Uxío Carré, e está aquí o bisneto de Uxío Carré, o Xoán Carré, Alfonsiño Redondo, Lisboeta Redondo, que tamén participou desta emoción. Simplemente pôr en valor e explicar un nome, sírvenos para ter este vencello alternativo para outros camiños con Lisboa. Ben, e comezamos esta ruta. Praia de Santo Amaro, o Gancho, aquí temos o Grelle, os Macallás. Non coñezo, hai máis Macallás polo mundo? Falámoslo despois, non? É especialmente eufónico, os Macallás, son as pedriñas que miran cara fora. Sabes, saltábame algo, teño que citalo, porque a Praia de Santo Amaro sabemos que ten un aquel definitivo na literatura galega. Ali morreu, afogado, Aurelio Aguirre. Decían que por un suicidio. Enrique Alvarellos mirou a prensa da época e non, que foi coa moza e para facerse o valente tirouse por enriba dunhas pedras e levou a cabeza. Fixádevos, todos coñecemos a relación de Aurelio Aguirre con Rosalía, pero por si quedase algunha dúbida, a ver a que vos son estes versos. El murmullo de las olas. Dime tú, ser misterioso, que en mi ser oculto moras, sin que adivinar consigo si eres realidad o sombra. Ángel, mujer o delirio, que bajo distintas formas a mis ojos apareces con la noche y con la aurora. Y a todas partes me sigues, solícita y cariñosa, y en todas partes me buscas, y en todas partes me nombras, y estás conmigo si velo, y si duermo en mí reposas, y si suspiro, suspiras, y si triste lloro, lloras. Na, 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 na. Negra sombra que más sombras. Que copiona, Rosalía, non? Non foi copiona. Isto é a espiral da creatividade da arte. Estes versos, moi fermosos, serviron de inspiración para facer unha obra realmente sublime. Pero comezamos a ruta. Estamos no Gancho. Por certo, por atrás do Club do Mar hai un rego da Serpe, especialmente evocador, porque nos leva... Estamos nas portas do alén, do misterio, o Fiusa. Aí seguiríamos. Cuestións señadoras, Macallás. Ben, o máis importante é o que está aquí, o que non se ve, o mar, porque xusto nesa liña reta, dentro dos Macallás, cara aos Pedridos, que é onde está o dique de Abrigo, hai unha montaña submarina, as Acentes. Dicíame Carrillo, un patrón de Malpica, dicíame, as Acentes pechan a Baía da Coruña como as Illas Arán pechan a Baía de Galvai, de Galway. Esa montaña submarina na que rabuñou o seu ventre o petroleiro Urquiola, non saía nas cartas, pero tiña
ten nome, todo o mundo as coñece. Salía as pedras onde bateu, chamábanse as papapoutadas. E as acentes, é outro tema tamén interesante, aparece recollido polas cartas mariñas, polas cartas da Mariña, do Exército, pero chámalle xusto o contrario, las yacentes. É xusto o contrario, lo que yace, o que está tranquilo, a acente onde bate o mar. Escutei unha vez un percibido de Ajiño que decía había que esperar a que rompese a acente da onda. Aí está. E isto, claro, levános a outro universo. Esa visión dende o mar que ti comentabas é que nos Carrillo de Malpica, para describir as augas da Coruña, falanos directamente das augas de Irlanda. Pasamos o paralelo 48, os Tres Codillos e este universo de mares de Irlanda con nomes en galego. Un patrimonio que se está esfarelando porque agora xa non é útil, agora, mira para Vieito, agora cos GPS e toda esta información, pero que é fermosísimo. Como as augas de Irlanda foron investigadas e descubertas e bautizadas polos patróns galegos de Bouzas, do Berbés, do Muro da Coruña. O zapato, a canaleta, a ferradura, o calcetín, a pistola. Isto é a parte de dentro, logo está a parte de fora. Ou seja, que teña máis de 400 brazas. Coñecín a Serafín Mourelle, un patrón de costa. Era un veciño ali dos Castros. Pregunteille que me contase algo sobre o mar e díxome: o mar, non falaba así, o mar non é poesía. O mar é traballo e esforzo. Eu nacín en Corme. Creíme na Coruña, casei en Noia, viví no Gran Sol. De onde son? Son do mar máis que de sitio ningún. Eu dicía que o mar non era poesía, estaba facendo un poema maravilloso. E aquí, volcán de Porcupine, como chaman xa Porcupine, non? Pero os mañeros chamanlle Porcupine, o Porco Espiño. E dicíame el, gastei aparellos a eito, tivo que buscar as praias, os fondos de area onde se pode largar, porque xa hai pedra en barras, pero finalmente atopei os carreiros no mar. Para min, cruzar por Cupine foi como aqueles pioneiros que cruzaron as montañas rocosas. Os nosos veciños, auténticos heróis. Puxen unha flechiña porque quero metelo sempre. Entre Irlanda, entre Irlanda e Islandia, hai un volcán que agroma pequeniño, Rockhall. Tamén, no medio da nada, da peixe a eito. Aí mídense as ondas máis altas do mundo, máis ondas de 30 metros. Coñecedes a Xosé Iglesias, cando faloume do Rocal e dixo que chegou ao Rocal e dixen, estou na casa. Por que? Porque é cuspidiño ao Sintoulo de Fisterra. E dicía, non, é igual que a Marola. A Marola non, ao Sintoulo de Fisterra. Ben, pois esa pedra perdida no medio da nada ten nome en galego, o Conde Marín. É maravilloso. Esa xeografía, esa talasonimia que se estende por todos os mares do mundo, que está marchando, pero que nos está dicindo esa idea central de Stefan Morling, que me preguntaron, vostede por que veu desde Suecia vivir a Galicia ao fin do mundo? E dixo, non, Galicia non é o fin da terra, é o centro do mar. A ver, como non van ser augas galegas se as augas por fora de Arán se chaman a Cona da Vella? E o problema é por que non o sabemos. Cando comentei isto con moita emoción, a Cona da Vella, por fora das Illas Arán, dixeronme todos ali Marín. Eso sabe todo o mundo. E logo, eso puxolle Roberto Carracho, non? Un patrón de Marín, Roberto Carracho, fóseme agora o nome. E por que lle puxo a Cona da Vella? Porque hai un mar na Illa de Ons que se chama a Cona da Vella. Moi bonito, que é o nome en galego da anémona tamén. Ben, pois estamos paseando pola torre e aparecemos nas augas de Irlanda. Temos os Macallás, temos a praia de Area de Concha, como lle chamaba Milucho Mariñas. Por que? Porque estaba toda feita con cunchas de mexilóns e cando había mareas vivas estaban os percebes aí varados. Agora chamanlle a Praia dos Mouros porque estaba o cemiterio Mouro que se fixo para a garda de Franco. E está reutilizado ese edificio cunha cita moi importante. A cita de Paulo Orosio
A primeira cita sobre a Torre de Hércules, en Adversus Paganos, que di que entre as poucas cousas dignas de mención do século IV está esa altísima farum ad speculam Britanniae. Atención, altísima farum ad speculam Britannia, un altísimo faro como vixía de Britania, pero as faltas de ortografía convertense en todos os contextos. E algún copista, en vez de poñer especulam, que puxo? Especulum. E así nace a lenda, que xa recolle Alfonso X o Sabio, de que no alto da torre había un espello que permitía o propio Tricenzonio, onde subiu e pudo ver a illa do Paraíso. Seguimos avanzando. Aquí a costa fai un xiro e temos o cabalo, Fernando, tantos cabalos. Cabalo que agora, insisto, non hai un letreiriño, non hai unha guía, non hai sitio ningún onde aparecen estes nomes. Home, non hai dereito. Estamos falando dun monumento da humanidade. O cabalo de Pradeiras, pero non é o cabalo de Pradeiras, é o cabalo de Pragueiras, un lugar onde se pescaban moitos pargos. Como temos de outra banda do mar, vemos as Illas Gabeiras, as Illas Carparias. E xusto, dende ali, divisamos a illa da Marola. A ver, imos facer unha proba. A iso sabemos. O que pasou a Marola... Aí estamos con xente competente outra vez. O que pasou a Marola... Ese é un berro tribal. E é un poema épico da emigración galega, en que se tiña 2 versos nada máis. As nosas aboas embarcaban, cando ian bisaboas, cando ian cara Argentina, cando ian cara Cuba, sobre todo, no caso da Coruña, viñan das aldeas, tiñan moito medo a mar, aquilo flotaba, pero a altura da Marola xuntanse as augas da ría de Betanzos, da ría de Ferrol, e empezan os pantocazos a moverse todo. E queda ese berro absolutamente épico. Disculpade, é como Fastnet, non? A derradeira válvula de Irlanda, o último sitio que vían. Ben, teño que facer unha cousa terrible. Os rapaces e rapazas novos, dígolles, o que pasou a Marola... Non saben, non o saben. Algo está fallando, non? Se temos este universo metido dentro de nós, ben, a importancia da Marola é absolutamente inmensa na literatura popular. E ten un cancioneiro de seu. No cancioneiro de Ballesteros aparece unha copla que di: pola pena da Marola vai un gato dando berros que lle cortaron o rabo para pescar os xurelos. E logo unha tríade, que diría Murguía, céltica, que expresa o sentimento das persoas que vivimos aquí, rodeados de grandes magnitudes, arriscalo todo para buscar a beleza, que di así: moreniña por te ver, pasei o mar da Marola, a piques de me perder. Uau! E hai unha canción da Marola que se canta moito en Curuxeiras, en Ferrol, e que se canta pouco na Coruña, e que hai que cantala máis, se me la cantala agora en Pontevedra, que fala da travesía dende o Porto da Coruña, de andarse na Coruña, a darse na de Curuxeiras, en Ferrol Vello. Entón, é dos problemas estomacais que se producen á altura da Marola. Esta canción vai ter un momento escatolóxico, vai haber vómito, pero non é vómito gratuito, é porque estamos falando das cousas do mar. Ben, eu digo unha frase e vos repetides. A ver, esta Jorxa, 1, 2, 3. Saímos da Coruña con rumbo a Ferrole, 1, 2, 3, sí. Saímos da Coruña con rumbo a Ferrole. Foi un pouco dubitativo, E no medio da Marola sucedeu no lo piore, vamos, medio da Marola. Escomenzaron las tripas a brincar e como as cabras, veña, escomenzaron las tripas. Momento escatolóxico. O tío Sanjo mitoulle a unha vella pola cara, veña. E unha vella pola cara. E ora esas palmas, como diría Miguel Ríos, imprescindibles para o rock and roll. Veña. Chamoulle porco, maleducado, e 1000 alcumes en castellano. E se non chega, pronto vapore, forte, dimos todos o cacarrone, veña, chamoulle porco, maleducado, e 1000 alcumes en castellano, e se non chega, pronto vapore, dimos todos o cacarrone. Esquecemos aí unha palabra, alguén sabe a canción? Na, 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 na. Vale, por certo, cajarrone para xente nova non é o que parece. É peor.
Era o nome do calabozo da Policía Municipal. Bueno, pois falando de cousas do mar, é imprescindible acudir ao acordeón. Así que imos botar a repichoca con acordeón. Estamos preparadas? Pois de Pontevedra a Coruña, e da Coruña a Ferrol, seguindo a pegada da Pena da Marola. Quero un coro potente, Esas palmas! Esas palmas! Saímos da Coruña con rumbo a Ferrol e vos saímos. E ao pasar pola Marola sucedeu unha dos piores. Comenzaron las tripas a brincar e con mascaras. Comenzaron las tripas a brincar e con mascaras. O tío Santo gritou que a unha bella pola cara vos. Chamoulle pouco forte, maleduca, mas fortes palmas en mil alcumes en castellano. Ese non chega con do vapore, imos directos o cacarro, vai. Chamoulle pouco, maleducado, en mil alcumes en castellano. Ese non chega con do vapore, imos directos o cacarro. Forte, la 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 esas palmas, la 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 Cousa bonita. O coro de Ulises Fingal ou o coro de Milucho Mariñas. Seguimos avanzando pola costa, claro, non me paro, depois do cabalo estarían as Longuiñas, logo hai un coído, porque é unha praia de pedras, pero Milucho Mariñas non lleva ninguna importancia ao coído. Por qué? Porque non hai percebes. Son nomes absolutamente prácticos. E agora entramos no Morro Baixo, entramos na península de Punta Herminia, o tamén coñecido como Monte dos Bicos. Pero non bicos que tamén, antes cando así, de mozos imos ir a dar nosos bicos, pero non vai por aí. No sentido de barrancos, de pedras verticais, no bicarelo do bico do Brelo, que decía Noboneira. Nese espazo, decía Tetamanzi no seu famoso libro dedicado á Torre de Hércules, comenzaría un espazo sacro, segundo a súa teoría, que abranguería toda a contorna da torre, que tería un extremo na propia torre, outro por esta zona, que se chama Monte da Vixía, e outra nos petróglifos que están situados na propia Punta Herminia. Para facer máis evocador, estamos ao Morro Baixo, as corredoiras e a pedra do altar. Aí era onde pescaba un amigo meu, que é un perceiro que se chama Xulio Montero, onde pescaba as barbadas con asubío. Para que as barbadas entren no engado, hai que asubiar. O que pasa é que nunca me dixo como era a melodía. Por qué? Porque ferven na auga e soben. Ben, antes diso, díxome outra cousa tamén que me fascinou, como un veciño deste barrio, a quen ninguén lle contaba nada, que o percebe cría onde hai craca. Craca, un rapaz coruñento, daqui do barrio. Busquei nos dicionarios galegos craca por todas partes e non aparecía en dicionario ningún. Busquei en calquer dicionario portugués e aparece craca como molusco, pequeno molusco, que é onde amarra. É dicir, os presuizos, non? Aquela coño ninguén fala galego, non sei que, pois da tradición deste rapaz, no seu galego do mar, está esa palabra que pertence ao gran corpus do galego portugués. Pois sí, dicía, que curiosidade, non? Hai que asubiarlle para que veñan as barbadas. Pero logo unha vez escoitei un disco de Los Sabandeños que ten unha especie que se chama El Cazador de Morenas, que xuda que lle cantan as morenas para que entren no engada. Morenita guapa, e entranlle. E logo li no libro de Tabucchi, Muller de Portopín, que nas illas dos Azores, cando non pescan as baleas, pois tamén van as moreas cantándolles. E logo lín na historia natural de Plinio esa mesma historia. O sea que esa pequena
chascarela ou esa pequena curiosidade de meu amigo Xulio Montero de como se pescan as barbadas con asubío, está recollendo unha tradición que arranca, o xuro que vende moito máis atrás, do propio Plinio e a súa historia natural. As cousas máis humildes convértense nas cousas máis fecundas. Ben, seguimos, a Punta do Herminio, a Punta do Herminio, as Forcadas, a Rabaleira, a Furna dos Negros. Cando foi un destes petroleiros, Urquiola, puxeron ali un faro para evitar novas catástrofes. Claro, puxeron o faro, pero non lle preguntaron a ningún mariñeiro da zona. O día antes da inauguración, o faro xa non estaba. Ve un golpe de mar e levouno. E ali segue no fondo para servizo das robalizas e de diferentes peixes que hai. Esa prepotencia do terrícola. Ben, a Rabaleira é o lugar onde Milucho Mariña, segundo el, onde se crían os mellores percebes da volta. E nestas actividades que facemos, fascinados por coñecer a nosa contorna, fixemos o sorteo das pedras. No Club do Mar fixemos un encontro e a cada quen, de un xeito aleatorio, collía un papeliño e tocaba unha pedra. E unha amiga, Teresa Ramiro, mariscadora e poeta, fixe un poema dedicado á pedra da Rabaleira. Que ides cantar, pero comigo, claro. E vou vos dicir o coro. A pedra da Rabaleira, fala dos percebeiros. E ten un retrouso sinxelo. Coiteladas de vida, coiteladas de sal. Coiteladas de vida, coiteladas de sal. Coiteladas de vida, coiteladas de sal. A ver, o coro, 1, 2, 3, 3, veña, forte. 1, 2, 3, sí. Coiteladas de vida, coiteladas de sal. Coiteladas de vida, coiteladas de sal. E agora falta a coreografía. Temos que facer de perceberas e percebeiros, vale? Como de quen que temos a ferrada, e veña, coiteladas, a ver o sexto, vamos, moi ben. Aquí hai un espírito náutico pesqueiro, vamos, 1, 2, 3, 3, vai. Coiteladas de veña, coiteladas de sal, coiteladas de vida, coiteladas de sal. Sobre a pedra da Rabaleira deslizan seus soños os percebeiros, sombras dunha esperanza que se quebra como a onda na crista dos rochedos. Veña ese coro, coiteladas de vida, moi ben, coiteladas de sal, coiteladas de vida, coiteladas de sal. Rabaleira, ti es pedra, eles son carne, sombra e vento inmersos no mesmo mar. Sobre o teu ventre fecundo brinca, enchendo de vida o cesto dos soños. Coiteladas de vida, forte, coiteladas de sal, coiteladas de vida, son sons que non vou facer, coiteladas de sal, con sorrisos de escuma, mordendo con furia, sedentos de sombras, en 12 cantigas, vestidos de lágrimas, un berro amargo. O mar os arrola, roubándolle esa vida. Ánimo que sodes vos os dous, os únicos que non vou facer esa coreografía, vamos. Coiteladas de atrás de vida, coiteladas de sal, vai. Coiteladas de vida, coiteladas de sal. As últimas, coiteladas de vida, coiteladas de sal. Coiteladas de vida, coiteladas de sal. No mar crecerán sempre rosas.
Teresa Ramiro Arrabaleira. Estou seguro que a próxima vez que vayáis a Coruña preguntaredes e buscaredes onde está a Arrabaleira. Cambia dunha forma radical a relación co paisaxe, co entorno, coa natureza, se acudimos á eufonía destes nomes. Vamos dar un pasiño máis. A ver, aquí estamos. Estamos na gran enseada do Xogadoiro ou Xogadoiro. Era a miña dúbida. No falar de Milucho non lle apreciaba a distinción entre Xogadoiro ou Xogadoiro. Vemos aquí o gaibouteiro, os coitelos, a galera, o boi, unha enseada moi fermosa e moi linda. Ben, grazas a Santiago da Viña Abad, a Santiago da Viña, o de Abad non sei se é, Sáenz, perdón, recuperamos as ordenanzas do antigo gremio de mareantes da Coruña, que se consideraban perdidas desde o asalto de Drake, o pérfido inglés que queimou o hospital e a igrexa de Santo André. Pero na súa procura, na súa búsqueda, encontrou unha copia. E onde a encontrou? En Viso del Marqués, Ciudad Real. Bueno, alguna xente sabe por qué. Que está en Viso del Marqués? Aí está. E o Marqués é Álvaro de Bazán. E ali que cedeu o seu pazo e ali está o Arquivo Xeral da Armada Española. Se queredes saber algo que aconteceu referido á Armada Española en Cuba ou se queredes saber algo que aconteceu referido á Armada Española en Filipinas, tedes que ir a Viso del Marqués. E ali apareceu unha copia desas ordenanzas do gremio de mareantes. E que me pareceu máis fascinante? Que estes talasónimos, aí estaban. Xa estaba a Arrabaleira, xa estaba o Xanrei, e xa estaba o Enxogadoiro. Enxogadoiro, non? Escrito con unha iota. Xa se vera que é o Xogadoiro. Quero dicir, estes nomes, este patrimonio invisible, ven de moi atrás. E soportou, pois eso, o desleixo e o desprezo xa non por falta de actuación, non poñen ningún letreiriño das administración. Sobre todo, cando as administracións quixeron intervir aquí, foi dende a ignorancia e para traer o desastre. No tempo do ínclito, xa non vou dicir o seu nome, puxo un sitio, puxo un letreiriño que puxo el Rincón del Moro. A que ven eso? Tendo aquí toda esta realidade. Ben, vamos avanzando cara aquí. O gaibouteiro, e aquí están os coitelos. E avanzamos cara un capítulo fundamental desta costa que podemos chamar a Chapapotemaquia. Aí está. A Chapapotemaquia. A guerra contra o chapapote. As fotos son moi más que as baixei onte, pero entendémonos. A Coruña é unha cidade preciosa. Veña, decimos, apoyadme, non? A Coruña é unha cidade, pero así enchendo a boca, non? Preciosa, neno, que non. É que é preciosa, é maravilloso. A luz submarina da Coruña que decía Álvaro Cunqueiro. Sí, pois na Coruña pasan cousas terribles, extraordinarias. Na Coruña non podemos falar de realismo máxico. Temos que falar de punquismo máxico. Pasan cousas terribles. É algo inimaginable. No resto do planeta Terra, se alguén quere ver efectos especiais, que fai? Vai ao cine ou vai a internet. Nós non, apoiámonos na ventá. A ver, un coruñés calquera, por exemplo, Xurxo Souto, 59 anos, cando tiña 10 anos, vi un efecto especial interesante. Ia pasando pola rúa e vin caer do ceo pingas de auga negra. Chegalle ben, non? Xa vos lo dixen. O Urquiola está pasando por enriba das Sacentes, rabuñou un pouquiño, baixaba a marea, e en vez de xa pasara, mandaron volver. Bateu, fendeuse, incendiouse e caeu do ceo pingas de auga negra. Mi madriña, chegalle ben. Pensábamos que non podíamos ver nada máis extraordinario e o capitán Estravidis colleu mal a curva da torre, o práctico estaba no Fiuce, que era unha famosa taberna para tomar o polvo, colleu mal a curva da torre e espetou o mar Exeo contra os coitelos. Quedou a proa, quedou encartada, fixo palanca, rachou e vimos arder o mar.
Se sei que desde o punto de vista da física é moi fácil explicar por que arde o mar, pero desde a percepción humana é a imaxe apocalíptica. De todos os xeitos, hai que recoñecer a temperanza que tivo nese contexto de catástrofe, de comunicar en tempo de catástrofe, o alcalde aquel Paco Vázquez, que dixo unhas palabras para a historia. Coruñeses, coruñesas, tranquilos, el humo se va para Ferrol. Dios. Pensábamos que non podíamos ver nada máis extraordinario e pola banda de Ferrol a plataforma petrolífera máis grande do planeta Terra soltou amarras e aparcou en doble fila en riba de Ponte das Pías. Aparcou en riba, non foi en doble fila, o Interpías, xa sabedes, non o Enterprise. Pensábamos que non podíamos ver nada máis extraordinario. Dios, na biografía de unha persoa. E unha montaña de basura, mellor dito, unha montaña de merda, caeu en riba do océano e levou a vida dunha persoa, o vertedoiro de bens. Nos aprobamos as mascarillas antes das pandemias. Pensábamos que non podíamos ver nada máis extraordinario e chegou o Prestige. Aparte do Prestige, mira, que efecto, non sei onde lle din. Xa vai el só. Bueno, este é o marexeo aquí o tedes, oian, sí, ahora to leo, vamos a ver. El humo se va para Ferrol, non pasa nada. Teño que pedir axuda técnica, que agora anda... Como fago para que pare? Por favor, técnico, dinos que non sei que facer. Que pasou aquí? Bueno, ahora xa está, que me está revelando todas as... Tens que correr un pouco máis, que senón xa saben ver todas as fotos, cando chegues. Veña, un aplauso para este sprint final. Que pasou? Porque que toleo, que empezou a... Disculpade. Bueno, quedáramos por aí, non? Pero que pasou? Delle aquí un botón ou algo? Sí, pero... Ahora xa está ben. Bueno, pois gracias. Un aplauso para este... Sí, señor, para este prodigio. E dicíamos, pensábamos que non podíamos nada máis... E chegou o Prestige. Porque o Prestige significa a morte do mar. En todas as literaturas, o mar, xa dixemos, é o sinónimo da morte, pero entendida como o alén, o máis alá, o que os seres humanos nunca poderemos abarcar. Por eso, nese máis alén, nese alén, mellor dito, nese máis alá, está situada a Illa do Paraíso. A Illa do Paraíso a que chegou Santo Amaro Navegante, a Illa do Paraíso a que chegou o irlandés Brandán, a Illa do Paraíso a que chegou Trecenzonio, a Solstitionis Ínsula Magna. Bueno, pois o Prestige foi tal desastre que conseguiu matar o mar. Dende Portugal a Francia, o mar morreu. E descubrimos que diante da morte dun océano só había un antídoto. As persoas. Apañando o chapapote na ribeira e berrando na rúa, nunca máis, nunca máis, nunca máis. Para explicar esa emoción colectiva, acudo un conto que non é conto que me contou Kiko Cadaval, do rapaz da pulpeira de Melide. O Deportivo da Coruña estamos nun momento de esperanza, vai entrar, pero bueno, estamos pasando mal. Pois xa estivemos moito peor. 17 anos en segunda división, chegalle ben. Cando por fin chamábanlle a longa noite de pedra. Cando por fin ascendeu, un grupo de rapaces alugaron un bus e tiraron para Madrid. Non ían excitados, ían o seguinte, ao chegar a Betanzos dixeron, flipa neno, tremendo globo de Betanzos, guau, que excitación. Chegaron a Lugo, tremendo murallón, flipa chorbo, que non. Chegaron ao Bierzo, Prada a tope. Chegaron a Astorga, silencio absoluto. Claro, se o silencio era a expresión do desacougo diante dunha nova xeografía que nunca viran. A horizontalidade infinita da meseta, kilómetros e kilómetros absolutamente chairos. Foron así 30, 40, 50 kilómetros, ata que un veterano dixo unhas palabras para a historia, dixo. Flipa neno, aquí todo día hai marea baixa. A forza colectiva dun pobo, dunha cultura que levou o salsieiro a Madrid e levou o salsieiro, como din en Malpica, a Europa toda. E todo está por aquí. Bueno, aí ardía, e seguimos avanzando. Agora chegamos, xa estamos a Galera, a Illa da Galera, onde este percebeiro Milucho Mariñas atopou unha ferrada dun percebeiro, construiu o meu compañeiro Mango e construiu un instrumento musical, chamáballe ferrada acústica, e fixemos un concerto reivindicando este esplendor, como Manuel Rivas, no ano 22, reclamando, e con Milucho Mariñas a eufonía destes nomes. Escoita faro meu lamento, como che crece o cemento na Coruña.
Ben, no alto da torre, albiscamos ese mar que vos decía antes de María Antonia. E quen foi María Antonia? Unha muller que vivía no Camiño Novo, ou seja, na rúa de Juan Flórez, e que tiña a tenda aberta noite e día. Entón, cando a xente do mar viña de Irlanda, ou simplemente a xente do día chegaban á terra, ían a calquera hora a María Antonia, pois para comprar pimentón, para vender o peixe, o que fora. Entón, cando falaban polas telefonías, decían, onde estás? Estou en María Antonia. E no gremio do Mar da Coruña serviu para nomear a todo este mar. Que bonito, unha muller do barrio de Santa Lucía que lle deu nome a todo un mar. E seguimos avanzando. Xa estamos rematando a ruta, non sei como vamos de tempo, me fume enredando aí un pouquiño. Ben, vai a cousa bastante ben. Seguimos avanzando. E Xerión, Hércules matou, fin do mundo para a cultura clásica, matou a Xerión e rouboulle o seu gando. Pero non roubou todo, porque xusto ao pé da torre temos o boi, a vaca, o becerro e o becerriño. E, ademais, ao seu carón, temos unhas pedras que lle preguntei a Fernando sobre a súa etimoloxía, pedras que velan, que só se ven cando está a marea moi baixa. O meixón de Morales e o meixón de San Antonio. E agora, falando das intervencións das autoridades. Esta praia, na nosa contorna, sempre chamamos a praia do Areal. Sei que unha redundancia, porque un areal é unha praia. Area é praia en galego, Area Maor, en Malpica, por exemplo. Nos mapas históricos aparece sempre como a lagoa do Areal. E agora, desde algún tempo, chamase a Praia das Lapas. E non hai lapas. E ninguén sabe por que lle chaman a Praia das Lapas. Isto é un misterio. Era unha praia que estaba abandonada porque había un colector de lixo que caía aí, había unha cloaca, e depois de moito preguntar, pero isto non ten maior valor que a anécdota, foi un señor da comparsa Monte Alto a Cen, díxome que lle dixera a Paco Vázquez, alcalde da Coruña, que las lapas son en el gallego el nombre de las llamas que había en el antiguo faro. Ostras, en fin, pero con que falta de propiedade se pode renomear un lugar que leva, en fin, esa tradición dende hai centos de anos. A ver se funciona isto, aquí está. Outro caso. Mirad que imaxe tan bonita, non é tan evocadora. É a garita da Vixía. Esa tradición, a pena da Vixía, que está do outro lado da torre, e que segue a tradición das atalayas, dos fachos, que se estenden por toda a costa galega. Ben, ao pé desta Vixía hai unha rúa que se chama a Rúa da Vixía, porque era o elemento referencial absoluto. Ben, a Vixía desapareceu, esa zona quedou abandonada, e cando ten unha importancia histórica suma, aí apareceron os petróglifos, que agora están no Castelo de San Antón, pero que non teñen ningún tipo de etiqueta ni de información, e de repente pasamos, está totalmente esquecida, e unha acción municipal e dicían que iban montar nesa zona abandonada o Bosque dos Nenos. Home, se leva centos de anos chamándose a Pena da Vixía, se a rúa a Pena da Vixía, se a Vixía é referencial, como podemos ser tan ignorantes e ter unha ocurrencia para cambiarlle a súa propia identidade? Ben, aquí estaba o Vixía, que controlaba a entrada dos barcos que entraran pola canle cara ao porto e que non se metera polo centro, polo mar do Orzán. Pero había un barco coreano nos anos 50, equivocou a ruta, meteuse polo centro do Orzán e ia directamente cara a terra. E a Vixía deu alarma, avisárono, todo quedou aclarado, pero nese ano, no Carnaval, Canzobre, o gran armador de coplas do Carnaval coruñento, armoulle unha canción que decía: pero Vixía, ao velo entrar, dixolle en coreano, telefunquen pela China que che poden atracar, chispón. Contos de Carnaval. Ben, e xa estamos chegando ao final da ruta. Aquí, por certo, hai unha gran furna mariña, pero que tampouco ten nome. Preguntei a Milucho e que me dixo? Aí non crea precede, non ten ninguna importancia. Esa é a cuestión. Decíavos que a expresión da miña frustración de vivir nun lugar maravilloso, onde ninguén che explicaba nada do máis cercano, onde vivías nunha absoluta ignorancia, e como cheguei a coñecer a Milucho Mariñas.
Tiña que facer unha entrevista sobre os percebes. Chamei a Corme, a xente de Corme estaba farta de que facer entrevistas sobre percebes, non me querían atender. Chamei a Cedeira, os meus contactos tamén estaban bastante fartos de todo ese asunto e xa tampouco me querían atender. E dixen un rapaz, pero ti és parvo, Xurxo. Andas buscando percebeiros pola parte de lonxe, aí na Rúa da Torre, ao lado da tua casa, no bar Tolín, paran os percebeiros da Torre. Efectivamente, eu era parvo, fun ali, coñecín ao sabio Milucho Mariñas, que entregoume unha parte moi pequeniña do seu saber, pero que procuro honrar sempre que podo, e coñecín a dos rapaces novos que ao principio non querían falar, e logo se cadra falaron demais. Sí, dicían que estaban collendo percebes na Rabaleira, que ahora se sabe de onde está. Nunha situación alegal, por non decir profundamente ilegal, en Beda, cando non se podía. Pero, bueno, carto, non fogamos agora consideracións morais e tal, estaban aí nese traballo cunha piña de percebe preciosa. Estaban traballando nel e pasou por enriba deles un helicóptero. Nada, neno, imos ir ao Caldeiro, imos ir ao Cárcere, estamos en Beda, o helicóptero da comandancia, xa nos viron, isto vai ser terrible, pero claro, a piña era moi feitiña e seguiron traballando coa ferrada. Coitela, das de vida, volve pasar o helicóptero por enriba deles. Nada, neno, isto vai ser terrible, hai que escapar, marchamos, estaban marchando, pero un golpe máis coa ferrada e levaban a piña de percebe. Entón, aguantaron un pouco máis e volveu o helicóptero. Pero esta vez non pasou. Esta vez quedoulles na vertical, peiteándolles as guedellas. Asustáronse, evidentemente, saíron correndo, chegaron arriba, e cando chegaron arriba, viron a realidade. Era o helicóptero da Volta Ciclista a España, que pasaba pola Coruña. E imaginade que imaxe, miro para Fernando, que imaxe tan pintoresca, prolizador madrileño, ver os percebeiros na torre. Foron ao bar onde paran sempre, no bar de Tolín, eses bares de antes que tiñan a televisión en riba da porta, para que? Para que non se vexen os partidos de fútbol desde fora. E conforme entraron pola porta, se dixeron os compañeiros: que guapos saístes na televisión. Dese se trata, este mundo ignoto, descoñecido, invisible, que sea pola televisión, que se divulgue, que se coñece, e que triunfa a cultura nunha palabra. Que un monumento da humanidade, pois que non ignore, que non oculte, que non menosvalore este patrimonio, esta eufonía dos nomes que veñen da tradición e que teñen que mirar cara ao futuro. Veñamos para outro medre. Medre a ruta do sabio percebeiro Milucho Mariñas. Outra vez. Medre Milucho Mariñas. Medre a ruta de Ulises Fingal. E agora, claro, como xa utilicei as vosas voces varias veces, quero acudila para facer música deste outro talasónimo, absolutamente maravilloso e misterioso, moi estudado por Iván Méndez, recomendo vos os seus traballos, Orzán. Aquí vemos unha foto antiga, a torre, e aquí estaría, non se ve, a Pena da Vixía. Bueno, agora dubido, non sei se estaría por aí. En todo caso, todo está dito. Orzán, a palabra perfecta. Frente á doble articulación da linguaxe, unha identidade entre a forma e o fondo. Porque Orzán comeza cun O redondo, como é redonda a Bella da Coruña, non? O, colle velocidade nese R, non? Or, e por fin, como rachan as ondas, a palabra tamén racha. Orzán, ese Z fricativo, ese A aberto e ese N que é pura escura do mar. Veña, axudádeme, veña, nicámonos, vai. Vai, 1, 2, 3, Orzán. Pero hai que levantar os brazos. Sector perguiceiro, vamos. 1, 2, 3, sí. Orzán. Mi madriña, está chegando os alxieiros de Orzán a Punquivedra. 1, 2, 3, 3. Orzán. E agora xa con melodía, claro. Que as palabras de antes que se converten en música. Xa sabedes, o que din os aborígenes australianos, cada camiño unha canción. Pois esta canción, que os topónimos de nós, é grande, fecunda e cargada de futuro. Vai. Orzán, moi ben. Foi aplicada, pero taches polo rego. Vai. Orzán. Un pouco máis de emoción. Orzán. Porque sei
que nacín da tua auga, porque sei, levo dentro teu sal, porque sei que estarei na tua entraña, móllome na tua palabra, no teu nome Orzán, móllome na tua palabra, no teu nome Orzán. Ese coro atlántico vai, Orzán, precioso, Orzán, porque tes toda a auga da infancia, porta escura, negro, trebón, es o alén onde agarda o misterio, arde todo o universo, na luz do teu sol, por arde todo o universo. Comigo. Na luz do teu sol, por... Veña, amodiño. Orzán. Un chisco máis forte. Orzán. Fortísimo. Orzán. E agora un tsunami. Orzán. Moitísimas grazas. Medre Omar. Alexa Corna. De Coruña a Bueu, cousa bonita. Rompo con todo, non pago nada. Ben, moitas grazas, Xurxo, pola túa excelente defensa da toponimia e moito máis coñecemento para nós do que pasa na Coruña. Creo que esta xornada foi moi proveitosa para todos. Tivemos ocasión de coñecer os nomes dos barcos, os nomes do mar, a evolución ou a representación dos mapas a través da historia e que nos queda moito máis claro a importancia de estudar a microtoponimia, a talasonimia e a urxencia de apañala, os métodos para facelo e as oportunidades didácticas que os profes temos para explicalo na aula. Isto, de todas maneiras, non acaba aquí. Creo que esperemos que nos próximos anos teñamos ocasión de seguir explicando novos matices e novos rumbos na investigación onomástica. Con isto damos por rematada a xornada de hoxe. Grazas a todos os intervenentes e gracias a todo o público que está aquí. Nada máis.